condutora ao programa desta xornada sobre a realidade e perspectivas de futuro dos medios de comunicación en galego en formato papel, da man do filósofo e escritor Ignacio Castro Rei, que nos vai falar sobre o control da información na era digital. Ignacio Castro Rei, como adiantaba, é filósofo, pero tamén crítico de cine, de arte e da cultura. Ademais de múltiples artigos e conferencias e de ser profesor invitado en distintas universidades do Estado e estranxeiras, Castro Rei ten publicado diversos libros. O derradeiro deles chámase Sexo e silencio e estivo precedido de En espera, Lluvia oblicua, Roxe de Sebes 1000 días en la montaña e Ética del desorden. Anteriormente publicou tamén, entre outros, Sociedad y barbarie, Votos de riqueza, La depresión informativa del sujeto e Crítica de la razón sexual. Dende o seu traballo como xestor cultural ten editados volumes colectivos Neste silencio, en torno a Uxío Novoneira, junto a Junger, Informes sobre el estado del lugar e en colaboración coa Universidade Complutense de Madrid, Outro marco para la creación. A súa obra breve reúnese en www.ignaciocastroRey.com. Na súa intervención vai comezar falando non da crise do papel, senón do que el denomina a crise da pel, que algo xa nos adiantou pola mañá, a crise do contacto físico, da proximidade, que lonxe de rebaixarse coa pandemia medrou. Di Ignacio que se fala moito de interdependencia, sí, pero entre átomos illados. En segundo lugar, abordará outra crise actual, a da lectura, porque ler, como ben apunta o noso ponente, significa pararse, dubidar, demorarse, e o que se vende hoxe é a felicidade rápida. Por contra, a lectura é pausada e está chea de fendas, a pouco complicado que sexa un artigo. Ademais, falará do galego como unha lingua especialmente sensible á lóxica da velocidade, dado que é unha lingua lenta, chea de curvas e beiras, e que ao mesmo tempo non está vinculada ao capitalismo. Finalmente, entrará no tema do autoodio en Galicia. Moitísimas grazas, Ignacio, por aceptar o convite, cando queiras. Gracias a ti, María, e gracias tamén ao Consello de Cultura Galega. Bueno, vou facer unha intervención de 35 ou 40 minutos sobre unha especie de antropoloxía do marco, no que eu entendo, do marco antropolóxico, do que eu entendo que é isto que se chama migración digital. Intuitiva, é dicir, que pequenos fogonazos que habería que darlles outro formato para discutir con tempo, non con 10 minutos que temos de tempo, sino con algo máis. Bueno, dudo moito que sexa unha pura e simple migración, máis ben eu falaría dunha fuxida ou dun retiro, isto que ocorre en Chicago dun xeito, en Barcelona de outro, en Santiago en Betanzos de outro. Cando fun hai anos cos alumnos a Congreso Español, que me prometín non volver, ocorreu unha cousa moi curiosa. Mentras falaba cada quen, todo Dios, incluída a jefa da mesa do Congreso, miraba o seu móvil. E o máis asombroso todavía, o orador non se enfadaba para nada. Me parecía normal, era tan autista como eles, e cando lle tocaba o turno de sentarse, miraba o seu móvil, xogaba o Candy Crush ou así, mentras os outros falaban para ninguén. Exactamente. Como por outra parte fan os políticos. Pero, bueno, o grave é que isto de algún xeito se estenta hasta os niveis de terceiro da ESO. Este tipo de autismo vinculado ás novas tecnoloxías. Como decía María, a miña idea dende hai anos, penso que non a conseguí vender moi ben, é que non hai unha crisis do papel, é unha crisis do contacto, da pel. O papel é unha forma do contacto. Decía antes non sei quen, o recendo, o aroma dun libro, dun texto, casi deste folio, impreso por María, ten algo de recendo, me pode manchar, se pode mollar, e todo eso está en retroceso porque somos víctimas consentidas ou consensuadas dunha especie de puritanismo que non ven de Betanzos, sino bastante máis ao norte, que arraigou en Sevilla dun xeito, en Santiago doutro, pero que nos ten colonizados aos simpáticos primates do sur. Entón, non se entendería as dificultades da lectura, en galego en particular, da lectura en xeral, das publicacións, da impresión, en papeles, se non fora por esta especie de retiro ao virtual, que é unha versión máis, para o meu gusto, dunha bella historia que comezou en Alemania lá polo século XVII ou XVI, non sei, é difícil xa fixar unhas datas. Hoxe en día, me parece que todo o que se chama interdependencia, que aludía ela
María ten que ver coa interactividade nerviosa de átomos illados. A invitación constante por todas partes que ten unha invitación, digamos, de seguridade, unha invitación políticamente dudosa de seguridade, e a illarse, e illarse multiplica os contactos. Por qué? Porque son un átomo amorfo, misterioso, distante de todo, por lo tanto, chegado a calquer tipo de distancia. Totalmente autista en relación á proximidade, á cercanía, pero conectado con calquer tipo de realidade virtual que se me sirva máis ou menos en bandexa. Hai unha... Se nota en moitos eidos unha retirada da persoa, onde podes ver con quen estás. Por exemplo, a retirada da voz. Ten gracia que se faga agora unha chamada telefónica diante de vosotros a 10 teléfonos que me digades de casualidade, 9 non collen a chamada. E desos 9, 7 tampouco chaman esta tarde. Quedou aí perdida no mar da indiferencia que é a comunicación. Fijadevos que no 80, 90%, 95% dos nosos amigos teñen esa aplicación tan fácil que me parece insultante, pero, en fin, é o que hai, pola cual non podo ver se María veu ou non o meu WhatsApp. De acordo? María está fundida, María, todo Dios, baixo unha capa gris de neutralidade. Todo isto é un tópico, pero é algo así. As tecnoloxías triunfan masivamente como tecnoloxías de separación portátil, transportable, de separación dos entornos. Isto para o galego é funesto, despois iría eso, pero funciona en todas partes así. Nunca vi un veciño máis autista que os dos últimos anos. Isto explica moitas cousas. Explica que, de repente, os veciños se asombren de que o simpático habitante do cuarto C, de repente, aparezca nos periódicos despois de atracar 3 bancos, ou que pensabas que era un tipo ou unha tipa normal, cual estableces unha relación de verán, acabe sendo unha especie de monstruo, de quen non sabes como irte. Hai uns anos, un simpático delincuente habitual, discutindo con un xuez e con un policía na televisión, discutindo, falando, dicía, antes na cadea sempre sabías con quen estabas. Preso malvado, preso de confianza, director sádico, director tratable, tal. Pero hoxe en día, decía él, como todo Dios xa ten as normativas, nunca sabes con quen estás ata que é demasiado tarde. E isto é un pouco o panorama antropolóxico do noso entorno. Todo o mundo, e isto é escandaloso que ocurre en Santiago e en Sevilla, cidades bastante sureñas, está traspasado pola corrección de certa distancia, entón, o próximo é un misterio fora das horas de intervención máis ou menos espectacular que nos tocan nunha aula, nunha conferencia ou na hora das cañas. Por iso, se nos pregunta 8 veces ao día, demuestra que non eres un robot. Porque, claro, hai unha sospeita máis que fundada de que María e eu podemos ser 2 hologramas máis ou menos ben construídos. Cando fun a México a ver unha muller aí, nos bromeaba con isto con meus amigos. Me dicían, ti estás tolo. E era ver unha muller, unha persoa que non coñeces, a ver se é un holograma dos narcos. Bueno, casualmente non era, pero podía ser. Como se todos tuéramos vendida a alma non ao demo, que tería a súa dignidade ética cinematográfica, sino á nube da indiferencia. Entón, como eu e ela e todos os outros, máis ou menos, ten vendida a alma a nube da indiferencia, excepto parciais intervencións concretas, unha chamada telefónica, un encontro de cañas, pois realmente non sabe casi nunca con quen tratas. Isto pódese dicir en Santiago. En Barcelona está multiplicado por 2 e en París e en Chicago por 4 ou por 5, por motivos obvios. Evidentemente, esta cuestión ten moito que ver co feito de que casi todas as películas de terror teñan que ver co feito de que non sabías quen era, quen estaba ao lado. E, de repente, un pequeno detalle levanta todas as alarmas. Xunto con esta outra cuestión que se comentaba antes, todos emitimos, todo Dios escribe, polo menos garabatea nas redes, pero para non escoitar. Todo Dios está intentando ser protagonista da súa propia historia, pero para non escoitar nada dos entornos. É escandaloso como se poden facer cousas nunha aula, nunha rúa, nun calexón calquera,
había neste sentido un vídeo espectacular en Xapón e nin Dios se entera, porque todo Dios está mirando as pantallas. E se non está mirando as pantallas, como pasa con os alumnos educados nas aulas, está mentalmente chateando. Entón, te mira con a mirada fija no infinito, pero realmente non está aquí, nin ali, está na estratosfera sideral. Isto lle dá, dito sea de paso, unha impunidade nova ao crimen analóxico, ao crimen real, ao crimen clásico que xenera as películas de terror, porque nin Dios atende a nada. Pensade, paréntesis, na impunidade escandalosa do simpático asesino da Ría de Arousa, que foi famoso hai 3 anos, penso, que estuvo durante meses e meses e meses e meses facendo o que quería, pero diante da muller, da filla, dos veciños, do concello que o contrataba para tocar aquí a lea, incluso correr en cousas deportivas e familiares. Hai anos que Warhol prometeu que todos seríamos famosos pouco tempo, 10 días a semana, perdón, 10 días ao ano, unha semana ao ano, non sei que, e casi se quedou corto, porque estamos rodeados de estrellas que queren ser famosas, ou son, isto significa que son autistas, como todas as estrellas. Pasa en rapazas de 15 anos, en homes de 30, prácticamente todas as franxas de idade. E hai que dicilo, insinuaba antes nunha pregunta tímida, que a xuventude ten un papel inquietante neste ultracapitalismo alternativo. A xuventude, os seus fillos e sobriños e tal. E a xuventude incluso de xente que xa non é tan xoven. Ten gracia como todos xugamos a ser nenos, parvadas mil en distintas franjas horarias. Fijades unha cuestión, e acabo este capítulo primeiro chamado Antropoloxía. Ten gracia que en Norteamérica, en México, en España non sei que, quizás Anguita, en moitos sitios, pensade, Mújica, en Uruguai, Sanders en Estados Unidos, Sanders non Alexandria Ocasio-Cortez, Sanders, Corbyn en Inglaterra, Lula en Brasil, ou Angela Merkel mesmo, que casi parece humana comparado co resto, xente xa de edad entradiña, represente certos valores humanistas que están por todas partes liquidados, digamos, porque decir triturados sería decir algo demasiado mecánico, liquidados, convertidos en fosfatina. Parte 2, a lectura. Primeira cuestión. Cando non hai experiencia física que sintetizar, porque eu non salgo de casa, porque eu me paso a vida de pantalla en pantalla, porque eu con 30, 45 ou 58 anos vivo nunha realidade casi continuamente virtual, para que ler? Si ler era organizar unha experiencia física problemática, que quedaba que pensar. Primeira esa cuestión. Segundo, non hai tempo que perder coa lectura. E ler en pantalla non é ler, é unha páxina onde te deslizas. A páxina de Twitter, o pequeno mensaxe de Facebook te invita a seguirte deslizando, pero ler era outra cousa, é outra cousa, inclúe demorarse, inclúe curvas imprevistas, inclúe valeiros, vacío onde pode pasar algo, inclúe tamén a memoria do que dixo este mesmo home ou muller hai 3 páxinas, e todo isto, claro, é unha especie de teoloxía que se enfrenta á nosa religión, que é o surf perpetuo, o deslizamento perpetuo. Entón, hai moitas razóns, digamos, ontolóxicas, metafísicas, para que ler, se diga o que se diga, non sexa nada sexy. A xente quere felicidade rápida, non pararse. Todos os nosos demos son os demos da parada. Isto é mortal para o galego, despois irei a isto. Pensade nunha película de terror que non teña que ver coa detención accidental dos dispositivos que nos manteñen a velocidade. Poltergeist comeza cando acaba a tele, lembrade. Psicosis comeza cando se para un coche, lembrade. Funny Games comeza cando os dous simpaticísimos tipos que serían os primeiros da clase entran nunha casa rica, das aforas de non sei onde, consiguen parar todos os dispositivos de comunicación. Todo o que sexa detención levanta todo tipo de fantasmas, desperta o terror, porque a nosa salvación, a nosa seguridade ten que ver coa circulación perpetua. Moraleja, nada de cruces, todos son rotondas. A rotonda é rápida, permite chegar aquí con 2 voltas ou 3 a ver onde vas, pero non paras, e o cruce é o símbolo dunha indecisión, dunha crucifixión,
dunha dúbida. Todo isto está prohibido neste puritanismo virtual que chegou de arriba a baixo. Decía, non sei que tipo da Iglesia Católica, fijadevos como ten que estar o mundo para que xente da Iglesia Católica, mesmo o Papa, podan decir algo hoxe en día, decía que claro que a cruz, símbolo do cristianismo, símbolo tamén da reflexión, da indecisión, da dúbida, está convertido nunha mira telescópica dun arma de alta precisión ou un símbolo máis e menos da contabilidade de Xeras. Todo isto caeu en nós, todo isto nos atravesou, a todo isto consentimos pola esquerda, por certo, non menos que pola dereita, por certo, as mulleres non menos que os homes, os noviños non menos que os maiores, e así van as cousas. Fijadevos que mesmo xa non hai falta falla ir aos Ángeles. Te perdes en Vigo na circunvalación e acabas en Portugal. Porque o erro é de 20 minutos, 25 kilómetros a de Dios. Isto en Vigo ou en Coruña. Que pasará en outros sitios? Se di que se te perdes en Los Ángeles, despide de tu nai, non volves, porque acabas en calquera sabe onde, ainda que só estea a 80 kilómetros, non hai camiño de volta. 3. Galego. Estou non improvisando, pero si soltando pinceladas intuitivas que quixen non retocar demasiado, de acordo? Para que me crucifiquedes despois. Hai unha Galicia baleira, non hai un País Vasco baleiro, non hai unha Cataluña baleira, hai unha Galicia baleira, casi tanto como hai unha España baleira, unha Castela baleira. Moitas zonas non só da montaña de Lugo, de Ourense, moitas zonas de Galicia non hai nin Dios. O sea, todo o contrario dos escenarios santiagueses, pero claro, a Galicia baleira as fontes do galego. Deixa o galego sin raíces, sin veas, sin sangue. Isto, que eu sepa, non ocorre no País Vasco e en Cataluña. O galego é unha lingua oral durante moitos séculos por distintas razóns, circunstanciais, políticas ou estructurais. A súa riqueza e a súa debilidade ten que ver con esa oralidade, que dificilmente, raramente, escasamente, tardíamente pasou a escrita. Aínda agora nos costa pasala a escrita. Hai xente que fala moi ben e que escribe fatal. Eu falo mal e escribo fatal, pero hai xente que fala moi ben e despois non é capaz de pasar iso a escrita. E máis dunha vez, todos sentimos en Galicia algo de vergonza ante o galego escrito de certa autoridade infinitamente máis pobre, máis plano que o galego inculto de calquer personaxe da Galicia profunda. Unha lingua, vos decía, lenta, oral, chea de beiras, chea de idiotismos locais, de pequenas illas locais, que ao mellor un veciño de 15 km ou 20 non entende facilmente. Eu mesmo, nacido nunha familia castelán falante, pois eu mesmo, ao falar en galego, teña o día que teña, paso como outro rexistro, algo máis popular, algo máis común, algo máis afectivo, algo máis comunicador, sexa o demo que teñas dentro esa tarde. E todo isto son características dunha lingua moi pouco, en principio, apta para a velocidade que nos habla. Despois, ademais, no galego hai, o que se dixo mil veces, unha feble relación coa Revolución Industrial, así como parte de Cataluña, parte do País Vasco, pode estar vinculado a unha revolución industrial máis ou menos forte, o galego non está vinculado aos cartos. Non estaba hasta onte. Isto non é fácil que cambie. Claro, decía un amigo outro día, se Amancio Ortega falara galego todo o día diante da televisión, outro galo nos cantaría, pero non é así. A burguesía galega normalmente non se expresa en galego. Entón, hai un dobre déficit no galego, e é que da historia recente está pouco vinculado ao capitalismo, demasiado sentimental, demasiado lento, demasiado afectivo, pouco vinculado ao capitalismo, a unha legislación radical, dura, e polo mesmo con problemas, falo da normativa galega, para descender ao romanticismo da Galicia profunda. Con frecuencia,
o galego ilustrado, o galego de esquerdas, o galego progresista, conoce pouco a Galicia real, chea de merda, non só de vacas, de mugre, e a veces altamente contaminante. O sentidiño galego ten unha cousa máis de urbanitas, que de labregos pouco apto para a velocidade moderna, pouco apto tamén para un romanticismo duro da modernidade. Despois, fijadevos en outra cuestión, e entro no último apartado, non sei como imos de tempo. De 7 minutos. O tema do autoodio. O tema do autoodio me teño ocupado del porque viaxei bastante por Latinoamérica, pues penso que é do peor que o Estado español, o Imperio español, lle deixou aos 400 hoxendía millóns de habitantes de América e parte do resto. O autoodio, que penso que se escapan solo del Cuba, Medín que Puerto Rico, non sei se algo de Argentina, Cuba claramente, pero fora de Cuba vas a México e o mesmo complexo de culpa, as mesmas dúbidas que empuxan o servilismo do amo do turno, en aquel caso Estados Unidos, no noso caso Francia ou Alemania, alternativamente según que se dereita a esquerda quen goberna, pero é unha das herencias que temos en Galicia do modelo español. Esta herencia tamén explica esta Galicia baleira que vos decía, esta dispersión un pouco escandalosa hoxe en día da poboación galega, concentrada cada vez máis en poucas vilas, 10, 8, 9, 15, e despois arrodeadas elas de centos, decenas de kilómetros prácticamente baleiros. A concentración da poboación sigue tamén o modelo español e dos países que non se queren a sí mesmos, a mellor Argentina, a mellor Venezuela, a mellor México ou Brasil, non sei. É unha especie de modelo americano que xunta a poboación nos eidos espectaculares que escapa do mofo, da mugre, da terra e da contaminación da terra, que é un modelo, digamos, americano no que nunca eran todos os países. O autoodio español e galego non é o autoodio, non existe deste xeito en Alemania, non existe deste xeito en Italia. Pensamos que Italia se parece moito a España, non é así. Non están arrepentidos de haber nacido como italianos. Hai unhos anos, 10 ou así, fomos, non sei por qué, a zona do Ribeiro, foi asombroso. As liñas rapidísimas de comunicación, Santiago, aquelas zonas ribeiras de Ourense, a hipercomunicación de todas as marcas de móvil en aquelas zonas perdidas de Ourense, e ao chegar a poboación que era de 65 anos para arriba, como media. Es decir, como se a memoria quedase para os vellos. Como se a xuventude e a xente de mediana edad tuvera abandonado completamente eses espacios. Hai un rexeitamento incluso da esquerda galega con respecto ao vernáculo que non se dá en todos os sitios. Nunca olvidarei unha ocasión onde me visitaron uns amigos alemanes, un tipo encantador, absolutamente encantador, en paz descanse, por certo, como do bloque da zona de Melide, nos levou para enseñarlles a esta xente encantadora que viña de Alemania a un recuncho, a unha casa rural, a un restaurante, pero claro, quedamos todos un pouco asombrados, silenciosos, pero aquilo podía estar nas aforas de Chicago, nas aforas de Barcelona, era un sitio totalmente clonado que non conservaba nada, ningún tipo de resto da Galicia real. Hai unha versión galega desta aversión posmoderna aos espacios reales que te tocan, que manchan, e unha versión galega tamén deste fanatismo posmoderno polo tempo lanzado, polo tempo contable. Hai un libro precioso norteamericano chamado 24/7, dun tal Jonathan Crary, onde debuxa o capitalismo como un sistema que só ten a obsesión de, en cada minuto do día e da noite, separarnos do que podía ser descender á terra coa gravedade, do que podía ser repousar, do que podía ser deterse. Se chama 24/7 porque funciona
as 24 horas do día, os 7 días a semana. E hai algo desto na Galicia actual e hai algo desto detrás do que se chama, a meu parecer, tímidamente, emigración digital. Outra expresión que non existe no País Vasco, polo menos non sei en Cataluña, desta pasión galega pola velocidade de fuxida é o eucalipto frente aos árbores autóctonos. Por lo tanto, penso que habería que encaixar esta emigración digital, que ten bastantes máis danos colaterais que a lectura, nunha especie de pasión polo simulacro que intenta deixar as arrugas, as engurras, para os restos, para os bordes, para o fondo, para os vellos. Nunca me deixarei de asombrar do aspecto que teñen as pobriñas torres da Catedral en Santiago, porque parecen chalés construídos antonte. Non acabo de ver a necesidade de simular que foron feitas antonte, que non teñen ningún tipo de insalubridade, ningún tipo de mofo, ningún tipo de fenda, e que están absolutamente seguras. Toda esta pasión galega polo simulacro, liso, limpo, é profundamente nocivo para o que chamamos lectura e para a supervivencia do galego como lingua algo máis que testimonial. Bueno, o deixo aquí, nesta un pouco atropellada exposición, que sepades que comparto absolutamente esta idea, digamos, o relativo optimismo da xente que estaba antes na mesa, falando de apostar por valores novos, apostar por xerar comunidade ou proximidade, pero penso que, e iso non é culpa de Donald Trump, sino nosa, penso que nos puñemos a cousa bastante difícil a hora de retornar a un uso do galego, a unha lectura do galego que sexa algo máis que testimonial. Moitas gracias. Hai algunha pregunta? Se non se entendeu nada, tamén se pode preguntar. Por exemplo, unha vez me preguntaron, como era o título disto? Non sei, por un pouco por non sei se por alusións ou non sei como, non? Porque bueno, rematas con un canto optimismo, pero o que saco da túa intervención é que o galego está perdido. Non. Entón, a mellor por eso estou equivocada eu na percepción da túa charla, da túa conferencia. É ben certo que Galicia está baleira ou está baleirándose, en eso comparto contigo, pero a mellor non é por cuestión de autoodio, sino por anos de políticas erradas nese campo, non? Entón, non sei, quería ir optimista, non? Quería sair optimista daqui. Sí, eu estou de acordo contigo, que as políticas son tremendas. Por exemplo, é tremendo que xa hai 30 anos ou así, na época dese libro, o Concello de Quiroga sistemáticamente ignorase as posibles políticas de agricultura rural renovadora arriba, na montaña do Caurel, simplemente facilitase a fuxida dos novos e a baixada dos vellos a Quiroga para que se gastasen a paga. O sea que as políticas foron similar entre un partido e outro e bastante disparatadas, pero de algún xeito eso se sumou ou incentivou unha especie de aversión popular que eu creo detectar, a versión popular, non sei se popular, a versión masiva, polo menos, de parte da poboación ás durezas do campo, por exemplo, e ás incomodidades do campo. Entón, todo isto leva a que vivamos casi sempre nunha Galicia bastante simulacral, bastante de cartón pedra, con pouca capacidade para descender a Galicia real. Entón, claro, tamén as fontes dunha lingua se secan por eso. Se non estamos pisando un terreno
un terreno algo esgrebio. Xa digo, non te negaría para nada que as políticas foron disparatadas, por non dicir criminais, pero hai unha certa colaboración da poboación, de xente normal e xente encantadora, por suposto mesmo, en esta fuxida. O mesmo eucalipto representa unha especie de fuxida que en 10 anos ou 15 da carto se, digamos, tapa un oco frente á lentitude e á sombra das plantas autóctonas. O galego pasalle algo como o Carballo, é lento, e non é fácil, e ten demasiadas curvas, pero dá boa liña, hai que deixarlle tempo. Entón, todas estas presas nosas, non só da xente de dereitas, tamén a veces da xente de esquerdas non facilita que o panorama sexa distinto ao que se pintou nesta mesa, a cabalo entre a ironía, o optimismo e o pesimismo, según quen falase e en que momento falase. Ben, retomando un pouco esta idea, é dicir, eu vivo no rural, tuve que fuxir, como diste, para unha cidade, pero volví para o rural. Eu non creo nesa idea que hai do autoodio. En todo caso, o país baleiro que temos, porque temos un país baleiro, agás as cidades e a súa área metropolitana, ben debido xustamente ás políticas de falta de servicios que hai. É dicir, a xente marcha do rural porque non hai servicios. Non é unha cuestión de se che gusta máis vivir aquí ou lá, non. É que non hai servicios, non tes pediatra, non tes unha farmacia, non tes onde mercar algo, e a máis, que ven ao caso que estamos hoxe aquí, non tes acceso a internet para poder traballar hoxe en día, e esas son as políticas que se levan facendo neste país toda a vida. Xa non son políticas municipais, son políticas da Comunidade Autónoma Galega que estamos a sofrer hoxe en día. E, a non ser que isto mude dun tempo para outro moi drásticamente, a Galicia, pouca xente nova e de mediana idade que sigue quedando no rural, temos que marchar. E xustamente, falas tamén dos eucaliptos, ao final plantas, entre outras cousas, porque ti marchas para a cidade, ese terreno non te sirve para nada, e entón plantas eucaliptos que polo menos saquen un rendimento dentro de 15 anos. Básicamente estou de acordo. Só poñería, se queres, a dúbida de que os galegos de distinto pelaxe cedemos moito a esas políticas. Que a veces viñan dun partido ou de outro. Temos por ali. Sí. Creo que hai. Eu quería facer unha pregunta sobre o que falaba das redes, dos tweets e desas cousas, que eu teño unha teima de hai tempo que por fin podo preguntar a alguén que saibe, ou polo menos pensa sobre iso. A min eu teño a sensación de que o que está pasando agora, a nosa relación con Twitter, sobre todo con Twitter, pero en xeral que as noticias que salen polas redes ten algo de aprendizaxe, de novidade, porque a min isto lembrame esa relación co que se publica en Twitter, nomeadamente, lembrame o que pasaba cando eu era pequeno, alá polos anos 60, en que todo o que salía pola televisión era automáticamente verdade, e o argumento que se daba era para algo, saliu na tele. E entón iso era como a autenticidade, como o rexistro de ADN de que iso é realmente certo. E entón, agora hai como unha non discusión, sino unha asunción automática de todo o que saia por Twitter ou polas redes en xeral, cun esterco grande que é o anonimato. Entón, non sei, eu creo que co tempo, cos anos e co paso das xeracións fomos aprendendo como sociedade, digo, a ser críticos ca televisión, a non crer todo o que a televisión dicía. Non sei se
se pode dar un proceso similar a isto ou non? Vamos, eu diría que tense que dar. Non podemos consentir que non se dea. Ese retorno, ese regreso a un... Todos os países que teñen futuro teñen unha forte base analóxica. Pensade unha cousa moi sencilla. Non hai centro militar, ningún, nin ruso, nin estadounidense, nin ucraniano, nin francés, non hai centro militar de tecnoloxía punta que non teña unha base analóxica. Por qué? Porque é moito máis estable, pode pasar ao manual, depende de persoas. Entón, claro, todos os países importantes, deixemos no aire que significa importante, teñen unha forte cultura analóxica, debaixo da mitoloxía digital. Ten gracia que os propios amos de Silicon Valley presuman de que seus fillos estudian de xeito analóxico. Teñen prohibidos os ordenadores hasta os 12 anos ou 13, non sei que. Entón, o exemplo que pos, vamos, que é significativo, e a mellor eu estaba exagerando, porque cada mal ten a súa volta, e cada lei, cada normativa ten a súa trampa, e, polo tanto, o mundo volverá a ser outra vez o que era. Pero, coa televisión, sendo tremendamente invasiva, deixa o marxen analóxico moi importante. Lembrade que incluso durante un tempo había carta de axuste. A televisión acababa ás 12 ou empezaba ás 11 da mañán, incluso cando había un montón de cadeas, 24 horas ao día, que xa hai moitos anos, a televisión, unha pantalla que está aí, a veces encendida para non estar solo na casa, pero que te permite patinar na sala. Te permite patinar, tropezar na sala, tropezar na rúa, pero as tecnoloxías de hoxendía que te acompañen en calquer tipo de cousa, a xente ás veces queda e non queda, e non está, porque está mirando cada un a súa pantalla, están diseñadas para que nos deixen un marxen moito menor. É certo que isto non deixará de multiplicar os accidentes de todo tipo. Non só o típico tío que cruza a rúa sin mirar ao asfalto e acaba nun burato por ver o móvil, sino todo tipo de accidentes afectivos, posiblemente corporais, pero claro, é algo triste confiar no poder do traumático para que a xente desperte. Eu penso que todo está diseñado, e non son un pesimista, que son un loitador nato, vamos, incluso sería partidario de certa clase de violencia frente a certa clase de coaccións. Penso que todo está diseñado para que sexa difícil ese relativo marxen que había coa televisión. As redes teñen a virtude de que te fan creer que eres rei do mambo de 7 a 9, porque tu veches 500 likes, e non é fácil escapar deso. Non é fácil escapar deso, como era relativamente fácil non quedar cautivo da televisión hai uns anos. Penso que todo está pensado para que o marxen de maniobra real, ou sexa, analóxico, sexa máis feble, máis adelgazado. Non digo que non haxa, sempre que hai unha normativa, unha lei, hai unha posible curva que vai desfacer, pero a cousa está pensada para que eso non ocurra facilmente. A mí non me deixa de asombrar, agora, nestes días, e hai 5 meses, ou ano e medio, con outro problema que tiñamos tamén global, a pandemia, a tremenda unanimidade da xente, de teus amigos. Eu pasei uns cuantos meses estupendos na cadea de Franco. E paseino como Dios, loitando contra Franco, como Dios. Nunca pasei o terror psíquico que pasei como cando a guerra dos Balcanes, onde parte dos meus amigos me miraban de reollo, porque poñía en dúbida a versión oficial que se difundía por todas as cadeas españolas. Pasei máis medo, máis angustia. Neses días, creo que perto dos 2000, ou 1900, non sei. 92, non? Sí, 92. Que 20 anos antes, pouco a pouco, o sistema, sempre hai un sistema, pero pouco a pouco o sistema como se fora máis sonriente e máis perverso, me explico? Non digo que estemos desarmados e que non haxa que non se poda loitar, pero todo está previsto para que as armas sexan parte da alternativa que o sistema espera para renovarse. Penso que non o temos fácil. No campo da lectura, no campo do galego, hai moitos campos afines. Pero, en fin, para nada estou deixando aquí rendíndome ao imperio de turno. Non sei se por aí. Carlos. Máis que unha pregunta, podía ampliar un pouco o concepto que mencionou que Italia
si creen en sí mismos, con diferencia a España e os galegos, supoño. Si pode ampliar un pouco eso ou non? Sí, bueno, Italia, vamos a ver, Italia coñezo relativamente, bueno, que non ten nada que ver, de certo xeito, habrá rexións e rexións, claro que xa sei que o norte como Alemania, o sur é como casi medio África, pero non ten nada que ver. Hasta incluso o empuxe da mafia italiana, calquera cousa menos autoodio. Non vexe autoodio en Italia. Por exemplo, unha cousa moi concreta. Bueno, foi unha Italia 20 veces, con viaxes moi distintos e todos eles dubidosos porque nunca ves máis que unha tona, unha cáscara, non? Pero unha película como Youth, de Sorrentino, ou La grande beleza de Sorrentino, eu penso que Sorrentino xa morreu, pero, en fin, mentras estaba vivo e facía películas, é inconceíble. En Madrid, na Coruña, en Vigo ou en Sevilla, inconceíble a osadía, o morro para darlle a volta as cousas que a corrección política nos manda todos os días. Inconceíble nun país como este tan profundamente servil. Entón, penso que é un país moito máis, sin deixar de estar en peligro, os propios italianos con razóns se queixan de forma parecida a que nos podemos queixar aquí, sin deixar de estar en peligro, ten un instinto básico que o sigue relacionando coa forza da gravidade, e coa vida real e co analóxico que aquí a veces parece que temos un pouco perdido. É unha potencia tecnolóxica, é unha potencia, penso que atende posiblemente as súas serias diferencias regionais moito máis que o Estado español, e non pode ser, non coñezo ese autoodio. Digo autoodio empregando unha palabra posiblemente abusiva e demasiado rápida, demasiado sintética. A mellor non exactamente autoodio, pero hai unha especie de desconfianza cara ao vernáculo, como se o vernáculo representase sempre a pobreza que hai que deixar atrás, que non vexo facilmente en outros países. Non existe eso. En Cataluña non o vin, que tampouco é un país perfecto, e penso que non existe no País Vasco. Non digo que haxa modelos que teñamos que imitar, pero que hai unha especie de autofustigamento galego que é moi nocivo. Isto aparte das políticas absolutamente envenenadas dos poderes de turno. De nada. Algúnha pregunta máis? Pois vou facer unha pregunta, se me permites. Que lugar ocupa a memoria nunha sociedade digital como a nosa? Pois a memoria está convertida nunha memoria de polo, pola numerificación. A xente ten que tropezar para ter memoria. Só lembramos o que foi algo parecido a unha ferida, ainda que fora unha ledicia moi forte. Entón, como todo, se nos descuidamos, está constantemente cuberto por unha tecnoloxía tan flexible como a vida mesma, que pinta de memoria, delegas en Google ou en Internet. En Abizabano, o teu móvil te recorda que tua nai morreu o mesmo día en que estamos agora en outubro, pero claro, a perda de memoria, que a veces é escandalosa, gracias á cal viven os políticos, prácticamente impunemente, sin vergonza, pois é unha consecuencia máis psíquica de un sistema onde a fluidez, a liquidez, a liquidación, en varios sentidos da palabra liquidación, deixou todo en manos de aparatos acéfalos. Todo o que sexa presencia persoal está en crisis. A memoria é unha delas, a imaginación é outra delas e o descaro é outra delas. Fijadevos que está en crise a mesma figura do gamberro no ensino, porque o gamberro, con certa memoria das túas debilidades, te buscaba as costillas. Cada día iniciaba unha guerra de guerrillas, pero isto se corresponde a un mundo analóxico que deixamos orillar. Entón, boa parte das tecnoloxías corporais que tiñamos integradas, memoria en primeiro lugar, quizás, están en serio peligro non digo de extinción, pero sí de desvaecemento. É bastante escandaloso a impunidade co que un pode decir e facer disparates sin que pase nada, porque incluso parte dos amigos non lembran que dixeches exactamente o contrario, Antonte. Se lle botades un ollo á película La peor persona del mundo, que non vai exactamente desto, pero ten algo que ver con isto, pois a tipa, unha pija ben nacida en Oslo, por aí, en Noruega, intenta ser gamberra para tropezar con algo, e cuestalle moito, porque todo Dios se traga os disparates que di.
Como se as naxes mesmas que ela insulta nunha festa na que se cola non tuveran memoria. Estamos nun mundo difícil. A parte que o divertido é considerar este mundo difícil e o reto, non os pasados. Creo que non hai ninguna pregunta máis, polo tanto, moitísimas grazas, Ignacio. A vosotros. E continuamos. Continuamos coa mesa de relatorios. Sí. Estaba xogando con él, pero... máis cómodo. Queres... Vas ti agora? Pois entón, mira, quedo aquí. Bueno, hola, boa tarde a todas e a todos. Non sei, María, non estou vendo agora, pero, bueno, se vos parece, imos comezar. Bueno, o meu nome é Ana Díaz, son a persoa que vai a moderar esta mesa. Hoxe imos falar sobre as publicacións especializadas en soporte físico en galego, bueno, novas ferramentas, digamos, para desenvolver a comunicación, falando de proxectos específicos con todas estas persoas que están aquí hoxe na mesa. Bueno, antes que nada, quería agradecer ao Consello da Cultura por contar comigo hoxe. Para min é moi importante estar aquí, fíxome moita ilusión cando me chamaron. E, bueno, un pouco fiando co que falaba Ignacio ao comezo, penso que nos últimos anos si que esta hiperconectividade tan froito do consumismo salvaxe de información que nos facilita internet, ao final temos tantos estímulos aos que responder que perdemos moitas veces a capacidade de desenvolver a comunicación correctamente. Gustoume moito, Ignacio, como definiches a lectura, o tema de que é unha experiencia física problemática. Sí que é importante, creo, manter esta maneira de consumir información.
Un dos xeitos que temos para coidar a comunicación e o xornalismo no caso da lingua galega son as revistas especializadas. Eu, dentro do meu traballo como comunicadora, considero de moito valor todas estas publicacións que, digamos, son exhaustivas na difusión da información, o papel, ao final, enviar ao prelo información, incide en rigurosidade desta comunicación. Deixamos un pouco de lado o que falábamos das redes sociais, de que hai un anonimato que permite a calquera persoa dar difusión a según que informacións. Digamos que o formato en papel é importante ser rigurosos e garante, digamos, que todas as publicacións en lingua galega beban un pouco desta rigurosidade. Entón, para falar desta cuestión, desta mesa, temos a 4 poñentes. Vai a comezar Francisco Fernández Rei, que é membro do Consello de Redacción da Trave de Ouro, máis tamén de Nova Ardentía. Temos tamén a Alberte Sánchez, da revista Cerna. Temos tamén a Alejandro Nieves, que é un dos promotores dun fanzine que se chama Farlopa Fanzine, e a Marta Cortés, que é a responsable da revista Saldoira do Instituto de Martisela do Barco de Valdeorras. Entón, se vos parece, vou a ir presentando a cada unha das poñentes e dos poñentes empezarán cada un deles coa intervención na que nos explicarán un pouco máis polo miúdo cada un dos seus proxectos e iniciativas e despois, ao remate das 4 intervencións, poderemos ter un momentiño de mesa no que reflexionar un pouco todas xuntas sobre esta cuestión da prensa escrita en galego, en medios especializados, en fanzines e en publicacións escolares. Entón, imos comezar con Francisco Fernández Rei e desme permitir que me saque aquí a chuleta porque, a súa trayectoria, a verdade que é bastante complicada de lembrar. Entón, Francisco é catedrático de Filoloxía Románica pola USC, é numerario da Real Academia Galega, tamén membro do padroado do Museo do Pobo Galego e do Consello da Fabla Aragonesa. Ao longo da súa traxectoria ten investigado o galego oral e as súas variables dialectais en moitísimas publicacións ao longo da súa extensa carreira. Tamén é codirector do Arquivo Galego Oral xunto a Carme Armida. Ten estudado a posición do galego na Romanía, a elaboración do galego moderno ou a situación das linguas románicas minorizadas. Tamén ten analizado moi fondamente a terminoloxía e a cultura mariñeira en traballos como Moita costa, pouco mar, o léxico mariñeiro e a construcción do estándar galego, entre outras moitas publicacións. E, hoxe contamos con el aquí en calidade de membro do Consello de Redacción da Trave de Ouro e de Nova Ardentía. El vainos a contar un pouco máis polo miúdo a súa experiencia nestas dúas publicacións, pero así a modo de contexto, a Trave de Ouro, como todas sabedes, é unha revista galega, actualmente de periodicidade cuadrimestral, que versa sobre pensamento crítico, publicada por Sotelo Branco Edicións dende 1990 e a partir de 2017 editada por Atlántica Comunicación. No caso de Ardentía, desta volta xa actualmente chamase Nova Ardentía, é unha revista fundada no 2004, que estivo en circulación ata o 2015 para reformularse en 2017 como Nova Ardentía. É a revista galega de cultura marítima e fluvial Francisco é membro do Consello de Redacción. Entón, podemos darlle paso, Francisco, cando queiras. Moitas grazas, Ana, e moitas grazas aos organizadores, en particular a Ánxela Rodríguez, por terme invitado. Vou vos falar, a ver se non me paso do tempo, de dúas revistas das que eu son cofundador e son membro do Consello de Redacción. Son dúas revistas totalmente distintas. Fai agora 33 anos, nesta primavera do outono, que como popularmente lle chaman os labregos de Lugo e de Galicia interior a etapa que está entre a vendimia castañeira, pois Ferrín xuntounos a bastantes persoas na editorial Sotelo Blanco. O común denominador de casi todos é que éramos nacionalistas. Uns con adscripción partidaria, outros non la tiñamos, pero éramos nacionalistas. Entón era para ver se éramos capaces de facer unha revista que pensase Galicia, que pensase o mundo desde Galicia. E fomos capaces.
Entón, pois, en marzo do 90 apareceu o primeiro número da Trave de Ouro, que se estruturaba en varias seccións, unha sección que chamamos cuestións, que son artigos grandes, despois acotacións, artigos máis breves, unha sección de textos para recuperar textos galegos ou ben para publicar textos novos en galego ou de outras linguas e traducidos, unha sección de crónica e unha de publicacións. E despois tiñamos unha sección guadiana que lle chamamos censura democrática, que o noso principio é que toda publicación ten dereito a publicar, a non publicar o que queira. Ora, nós temos dereito a publicar o que outros non publican. Esa activouse bastantes veces. A última vez debe ser no número 87 ou 88. E dou bastante xogo. Ben, este é o primeiro número. E, además, o primeiro artigo era un dos grandes pensadores, un dos grandes filósofos europeos, que era Alain Badiou, e, ademais, en galego. Escrito para nós, para a revista. O Consello de Redacción, en principio, Ferrín, desde o momento ata hoxe, ele é o director. Hai dous cosecretarios de redacción, un é Rosa López, outro son eu, e o primeiro Consello de Redacción era bastante amplo nesta primeira etapa. O breve editorial do primeiro número é que ten como mascarón de proa unhas palabras que deben ser de Cunqueiro, porque están publicadas na revista Galicia de Mondoñedo 3032, deben ser de Cunqueiro, que din: estamos abertos a todos e a todo. Teimamos que nada do noso tempo e terra non se alleo. Este verbo editorial era un pouco unha declaración de principios, dicindo que nós intentamos, neses momentos que estaban ocorrendo, a caída do muro de Berlín, a desfeita da Unión Soviética e demais, intentar pensar o mundo desde nós, desde Galicia. Poño agora aquí o número 100, que é de decembro de 2014. E poño isto porque os editoriais son 2-3 follas sobre poemas políticos, culturais, do momento. E neste caso, encargouseme a min que fixese unha síntese dos 100 números. Bueno, un borrador da síntese. É un editorial de 12 follas. Bueno, aí aparece co debuxo de Carreiro, que aparece sempre desde o número 8, 25 anos de pensamento crítico e sen transformar o mundo. Ben, así, un pouco polo aire para non aburrirvos, para que vexades que o que se tratou aquí, tratouse todo, tanto de fora como de aquí. O sea, nesa selección que eu fixen, era un dos puntos, o desmoronamento da antiga URSS e a crise do socialismo. Sobre todo, con reflexións de xente galega. A globalización e as políticas neoliberais. Aí escribiu Chomsky, Toni Negri, Samir Amin, Zizek, etc. Despois estes filósofos franceses e non franceses, que son claves no pensamento contemporáneo. Badiou, Balibar, Labicar, Rancière, Jameson, etc. A situación sociopolítica galega tratouse en editoriais, en cuestións e acotacións. A problemática nacional do Estado, en particular, como encaixar a Galicia, Cataluña e Euskadi, e tamén a nosa simpatía, ben entendida, pola situación política e sociocultural dos países celtas. Había moitos artigos. E despois xa temas máis nosos, a historia de Galicia desde o Alborexar ao século XV, a historia máis recente, feitas todos por xente que algúns non son historiadores, pero sí fixeron artigos preciosos de historia. Logo temas tan distintos como o agrarismo, a crise agrario, a etnoloxía, a economía, o medio ambiente, o audiovisual, o cinema. O que aí aparece son un par de persoas, pero hai podía ter posto moitas máis. Tratouse o patrimonio marítimo, sobre todo por Dionisio Pereira, que é un dos fundadores da Federación da Cultura Marítima, é un gran especialista, pero tamén o patrimonio etnográfico e moi diversos enfoques do que é o noso patrimonio. O feminismo tivo a súa cabida, igual que a violencia de xénero. A pedagogía didáctica, con aportacións de Herminio Barreiro, gran pedagogo, e doutros. As artes plásticas, temas científicos. Non é que houvese moitos temas científicos, pero sí houve algúns, como a saúde mental, o neoliberalismo, a aportación de figuras como Parga Pondal, represaliado no franquismo, expulsado na Universidade Galega, que é unha grandísima figura, a relación da literatura e a sociedade,
Houve traballos fundamentais sobre as tres coroas do noso xurdimento, o sea, sobre Rosalía e Curros e Pondal, pero tamén houve bastantes traballos, e siga vendo, sobre Cabanilla, Risco e Pedrallo e autores máis recentes, sobre clásicos de literatura universal, Brecht, Schiller, S. de Queiroz, etc. A literatura medieval, o sea, un estadounidense da Universidade de California, Harvey Scharer, descubrira unhas cantigas de amor musicadas de Don Denis na Torre do Tombo. Entón, pois, contamos cun dos traballos dele, a parte de estudiosos da literatura medieval que son galegos. Anosáronse moitísimos textos de outras linguas. Eu aquí quería citar pois, o que fixo Darío Xoán Cabana coas xollas da poesía occitana e, sobre todo, Manuel Outeiriño, que anosou, puxo en galego para nós, a Sigmund Freud antes de que fose Premio Nobel de Literatura e antes de que aparecese en español certos poemas, apareceron aquí na trave. O mesmo de Ariel Salgado, sobre todo de poetas norteamericanos. Editamos moitos textos inéditos. Simplemente cito o que é o testamento literario de Vidal Bolaño, sen ir máis longe. Unha das teimas nosas tamén foi o mirar cara ás comarcas extremeiras, que son as zonas de Asturias, León e Zamora, onde se fala galego. Xa no primeiro número aparece a problemática do galego extremeiro, porque o galego para nós non remata na Galicia administrativa, e ademais tamén editamos textos literarios de autores destas comarcas extremeiras. Nos editoriais moitas veces estivo presente a lingua galega, como é lóxico. Eu simplemente aquí quero citar unha editorial sobre o famoso Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado por unanimidade de todos os partidos no Parlamento, pero que é prácticamente papel mollado, por desgraza, do 2004. Tamén, ao momento, fixemos unha editorial sobre as bases do que despois foi o decreto de plurilingüismo do ensino, esa marcha atrás co goberno Feixóo. E despois tamén felicitamos porque nos agardou cando tivemos o dominio .gal. A situación das linguas europeas minorizadas estiveron sempre presentes. En concreto, no número 47, que é o 2011, é prácticamente todo dedicado á situación das linguas minorizadas, tanto do Estado español como de Europa. Portugal estivo presente desde o número 1, unha entrevista que lle fixo Outeiriño a Otelo Saraiva de Carballo, pero tamén a literatura africana, de expresión portuguesa, a poesía. Aquí, antes de que fose coñecido mundialmente Xanana Gusmao, o que acabou sendo o primeiro presidente de Timor, nos publicamos poemas de Xanana Gusmao cando estaba na cadea. Recensións houbo de todo tipo, de obras galegas e de clásicos universais anosados, como foron Homero ou Sartre, por exemplo. Na crónica tratouse de todo. Varias veces as documento Kassel, o Foro Mundial de Porto Alegre, homenaxes a mártires, por decirlo así, tan diferentes como Casal ou Moncho Reboiras, a Semana de Filosofía de Pontevedra prácticamente, e cada ano se facía unha crónica, os Pedróns, os discursos tanto de honra como de ouro. Este é así moi polo aire. Desde o número 8, como xa dicía antes, Pepe Carreiro fai un editorial que xeralmente glosa de xeito moi visual as ideas expostas no editorial. E logo esta sección de censura democrática que vos indiquei antes, que é un pouco un guadiana. As linguas da revista foron sempre o galego e o portugués. Mais o galego, pero son as dúas linguas da revista. Este é o número 105 de 2017, porque antes tiñamos o soporte humano e material da editorial Sotelo Blanco. Despois houve aí unha crise na editorial, a revista estivo un ano e medio en stand-by prácticamente, e desde agosto do 2017, a partir do número 105, que na edita é Atlántica de Comunicación. Respetouse totalmente o que é a cuestión, incluso se antes a maquetación era de Mantecón, agora respetouse tamén o sistema que inventara Mantecón, simplemente que todo o que é o sumario aparece xa na portada, pero sigue sendo no esencial como o de antes. A Secretaría de Redacción, a dirección e a Secretaría de Redacción seguimos sendo os mesmos, pero o Consello de Redacción é moito máis reducido do que era antes. Este é o número último, 120. Nos primeiros números, nunca fixemos números propiamente monográficos. Houve, si, ese das linguas minorizadas, pero
sempre houve temas, por exemplo, cando a primeiros dos 90 houve a polémica sobre a autodeterminación das nacións, das diversas nacións daqui, do Estado español, pois sí que houve números onde diversas persoas trataron de autodeterminación. E así noutros números. Neste número non é que sea dedicado totalmente a Darío Xoán Cabana, pero sí, foi unha das persoas que traballou do primeiro número na Trave e, nada máis morrer, pois dedicamos, primeiro publicamos un texto inédito del, unha conferencia que dou sobre Pedro Madruga, e despois moi diversos textos de xente, uns de xente amiga del e outra xente que non o era. Entón, de alguna maneira, pois é a nosa homenaxe a Darío Xoán Cabana. E a parte na editorial, como se fixo sempre, é, neste caso, unha reflexión sobre a situación sociopolítica deste momento. Esta guerra descarada entre Estados Unidos e Rusia ou entre Estados Unidos e China, onde quen leva as patadas no cu é Ucrania, e onde Estados Unidos fai moita caixa, pois é unha reflexión, creo que moi boa, sobre o momento isto que estamos vivindo, porque nunca deixamos de tratar o que pasa no mundo. Falando un pouco dos apoios, ata o número 104 tivemos, a revista era trimestral e tivemos sempre o apoio material e humano de Sotelo Blanco. Nos 16 anos de Fraga, que foron estes anos en que estivo en Sotelo Blanco como editorial, nunca a Xunta de Fraga e Iribarne puxo ningún anuncio, ningún, nin sequera algún anuncio deses inocentes de que non se coman peixes pequeniños, nada polo estilo, nada, de nada, de nada. No goberno bipartito, a conselleira de Ángela Bugallo mercounos de 2 números 300 exemplares, pero non fixo suscripcións de ningún tipo, que realmente é o que importa. E temos que recoñecer aquí que foi o goberno do Estado, o sea, primeiro na época de Sotelo Blanco, de Felipe González, con Semprún, cando era ministro de Cultura, foi cando empezaron a comprar publicacións, pero para as revistas, para as bibliotecas do Estado español. Eran 300 exemplares, despois, estando despois Mariano Aznar e de ministro de Cultura e Educación, Mariano Rajoy, ou Esperanza Aguirre, baixaron un pouquiño a 200, 250, pero nunca deixaron de mercar. Realmente o que se facía era, daba unha listaxe, enviábase ás bibliotecas, poucas en Galicia, pero sí no resto do Estado. E a revista, xa digo, estaba únicamente en español e en portugués. E desde o ano 2017, é cuadrimestral, edita Atlántico de Comunicación sin apoio ningún. Somos unha revista nacionalista de esquerdas que opinamos con total independencia, sin neutralidade e mollándonos sempre. Nestes 33 anos foi fundamental o traballo sempre xeneroso e nunca remunerado dos membros do Consello de Redacción e de todas as persoas que colaboraron con nós. Eu penso sobre todo en xente que lle pedimos traduccións do alemán, do inglés e de outras linguas, tamén do galego, e que nunca ninguén cobrou nada. Para nós, a trava de ouro é a procura da cultura e da plena liberdade. E neso seguiremos. E ben, paso ora a outra revista, a Ardentía. No ano 93, houve en Ribeira un modesto encontro de marcacións tradicionais, modesto, pero xente que participou nos encontro, como o sueco Stefan Morling ou Dionisio Pereira, e varias asociacións da Ría da Arousa, constituíron legalmente en Cambados, en novembro do 94, a Federación Galega pola Cultura Marítima, que despois, cando foi o ano do Prestige, acabaría sendo tamén marítima e fluvial. A Federación, o que fai máis relevante é cada 2 anos un encontro de embarcacións tradicionais. Entón, nas primeiras, foron no 95 en Coruxo, no 97 no Grove. En Rianxo realmente non foi a Federación, porque estaba prácticamente desfeita. No 2001 en Combarro e no 2003 na Illa da Arousa. E, a parte dos debates que había, das mostras de embarcacións veleando e demais, publicábase unha revista de cultura marítima. Este é do encontro do Grove, chamábase así, Revista de Cultura Marítima, onde xente que traballaba en cultura marítima, por exemplo, neste número Bernardo Maiz ou Dionisio Pereira, pois recollíase aí, igual que se recollían
debates que había sobre problemas da carpintería de Ribeira e outras cousas. Era unha revista moi modesta, pero era unha revista realmente interesante. Esta foi a última que se editou, que foi o Encontro da Illa da Arousa, foi o ano do Prestixe. É unha revista moi ben de contido, pero máis humilde porque para a revista non houve axuda da Xunta. Debían ter pánico, tiñan un pánico naquele momento a que se convertise nun ataque á Xunta, porque era o ano do Prestixe. Eu fui a primeira vez que colaborei aquí, como era o ano de Avilés de Taramancos, pois pedironme, Dionisio Pereira, que fixese algo sobre o mar e os barcos na obra en prosa en verso de Taramancos. A partir do Encontro da Arousa, o que fixo a directiva da Federación foi encargarlle ao Grupo Etnográfico Mascato, no que estaba, eu ainda non estaba, ou empezaba a estar. O sea, eran Dionisio Pereira e Luís Rei, as almas dese grupo etnográfico. Encargaronlle que pensasen nunha revista que se publicase, en principio, anualmente. E así foi. O sea, éramos o Grupo Etnográfico Mascato, máis Ivone Batiste, unha portuguesa que é a directora do Museo Municipal de Esposende. A revista, podedes ver todas as revistas na rede. Se buscades Culturmar e Ardentía, o sea, a revista é dun luxo, creo que, porque coidase moitísimo, tanto a impresión e, sobre todo, a foto. O sea, eu creo que é unha revista moi luxosa. E a tiraxe era de 1000 exemplares. Que é o que pretendíamos coa revista? 3 cousas. Investigar, que é promover a catalogación e estudo multidisciplinar sobre o mundo da cultura marítima, en principio e logo fluvial. Rescatar, recoller a memoria viva dos protagonistas da cultura marítima, recuperar elementos perdidos, dignificar no amplo sentido da palabra todo relativo ás actividades e comunidades relacionadas co medio marítimo e fluvial. E despois, importantísimo para nós, divulgar, dar a coñecer, e chegado o caso reivindicar, os valores e potencialidades que encerra esa realidade polimorfa e ricaz a que alude o nome da propia revista. É que somos moi conscientes de que temos moito mar, pero había moi pouca cultura, moi pouco mar na cultura galega. O sea, eu son de familia mariñeira por parte de pai e de nai, polo tanto, eu criei-me aí nese mundo. Se eu, en vez de ser da beira do mar de Cambados, fose dunha das parroquias do interior, sabería moito seguramente do Albariño ou dos Repolos e outras cousas, pero moi pouquiño do mar. Nada. Ben, entón, o que pretendemos desde o momento foi facer unha revista para un público heteroxéneo e moi diverso, misturando rigor e amenidade. E, sobre todo, evitar o endografismo saudoso, as estampas mitificadoras do traballo do mar e o tipicismo. O sea, era tratar un mar vivo e uns ríos tamén vivos. E cando decimos ríos, referímonos tamén aos do norte de Portugal, porque realmente a federación, ainda que se chama Federación da Cultura Marítima, é a Federación da Galequia, porque en Portugal non é unha federación de cultura marítima, é as asociacións do norte de Portugal, de Esposende, de Viana do Castelo, forman parte de pleno dereito, por iso digo que é da Galequia. A revista ten unhas seccións fixas, a primeira é a Atalaya, que é unha especie de editorial, que foi o director, despois o signo de proa, que é onde se fan recensións de libros galegos e portugueses. Que é máis... Eu colaboro nesta sección, pero realmente a alma dela é Emilio Insua. Unha sección de letras da Almadraba que é para rescatar textos clásicos da literatura galega que teñen que ver co mar. Unha sección desde o primeiro número que é Pintores do mar, que son artistas, homes ou mulleres vivos ou mortos, co mar como inspiración. No último número, que é o 14, en vez dun pintor, o que puxemos foi un fotógrafo do mar. O sea, porque a parte de pintores tamén hai fotógrafos do mar. E despois, isto para nós tamén é fundamental, que son entrevistas a homes e a mulleres do mar, porque queremos que a xente que sufriu realmente e viviu todo ese mundo que fale. Despois hai unha parte variable, por unha parte un tema previamente elixido polo Consello de Redacción, que é o que aparece na portada, e despois outros temas que normalmente teñen que ver co encontro que se vai celebrar, co encontro que se celebrou ou con outros temas. Por exemplo, no número 5, que é de 2009, xa aparece na portada Camiño de Muros, porque o encontro iba a ser en Muros. E logo facíase referencia a Ferrol, onde tiveramos o encontro de embarcacións. Pero despois tamén falábamos de Brest,
No ano 2008, a Federación da Cultura Marítima, o Movemento de Socialización da Cultura Marítima, tocou o ceo. Xa non hai máis onde ir. Porque no ano 2008, Galicia, non España, Galicia, foi a primeira nación sin Estado que foi a invitada de honra en Brest. En Brest fanse cada 4 anos unha especie de olimpiadas, entre aspas, da cultura marítima. Por ali pasan polo porto de Brest, que está todo fechado nese momento, ten unha parte moi comercial, e logo ten a parte, é unha especie de Ferrol, pero moito máis. Os submarinos nucleares franceses están ali. Teñen unha base naval moi grande. Aí ábrese todo, e aí fomos no 2008, nós, Galicia, coa tipoloxía de barcos nosos, os invitados de honra. A esquerda nosa, separados, estaban Noruega, estaba Croacia, e logo xa lá máis longe, Madagascar e Vietnam. Bueno, pois, iso foi tocar o ceo. Pois, eu, nese número, como tive a sorte de estar ali, pois, fixe unha reportaxe fotográfica, e máis, bueno, porque é un orgullo para nós, iso. As linguas da revista son o galego e o portugués, en parte porque hai sempre colaboradores portugueses. A excepción está no número 1. O número 1 está dedicado ao patrimonio inmaterial. Este era o momento en que Ponte nas Ondas estaba facendo a súa campaña para que o patrimonio galaico-portugués fose declarado Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. E nós contribuímos desde o primeiro momento a esa campaña co patrimonio inmaterial dos ríos e das. Entón, a revista fomos a presentar a Douarnenez, que fomos invitados de honra no 2004. Entón, como íbamos presentar en Francia, os artigos teñen todo un abstract, un resumo en francés, e cando son textos breves, como é a Atalaya, pois estaba redactado en francés. Este é o primeiro número, este é o segundo número, Barcos e Xentes, que coincidiu co encontro de embarcacións de Cambados. O sea, aquí hai un artigo grande sobre a tipoloxía dos barcos galegos, outro sobre os barcos en Portugal, e outro sobre os barcos do interior, as barcas. Os en galego barcos son os do mar, as do interior son barcas. E outros temas, non? Isto que aparece aquí é un dos pintores, chamase Godai, que é do que se trata despois no final. Este é un número 3, titulámoslo Un mar de memorias, a foto é de Blanco Amor, e este coincidiu era o 2006, era os 60, 80 aniversario da Guerra Civil, ou algo así. Houve un barco chamado Hidra, que era do Grove, que durante todo o mes, un mes e pico no verán, percorreu os portos atlánticos ata Ferrol. Entón, aí o que se facía era rememorar un barco que se chamaba Upamendi, que cando Franco tomou Bilbao tiña tantos presos que ao final colleron un barco, Upamendi, e alá o puxeron frente á illa de San Simón. Entón, era unha cadea, porque en San Simón xa non podía meter máis xente. Entón, o barco este Hidra o que fixo foi recorrer todos os portos da parte atlántica, no subido de Ferrol, e tamén houve unha especie de homenaxe ao Blanco Amor, porque é un excelente fotógrafo, e puxemos unha foto dele. Esta é unha portada que a mí me parece moi impactante, xente da Arousa, dedicado ás mulleres. Prácticamente todos os artigos teñen que ver co mar e as mulleres, neste caso concreto. O mar tamén ten as mulleres, xa vou rematando. A Ardentía ao principio era anual, do 2004 ao 2008, 2007, despois foi bianual, e que era moi difícil. Nós non tiñamos para distribuíla, distribuíase aquí en Couceiro, moi poquinhas librerías, ou polos as asociacións, pero costaba, o sea, foi-nos imposible que fose anual. A partir do 2017, unha vez que morreu Luís Rey, que era o director, da directiva encargarnos a Emilio Inse e a min intentar reforzar a revista. Chamámoslle Nova Ardentía, este un pouco facendo como se fai nos portos do mar. Tes un barco, e cando tes un novo barco, poslle outro nome. Meu avó tiña un barco que era Joven María, pero eu que conocín cando era xa pequeno era Nuevo Joven María. A tripulación é prácticamente a mesma. De feito, aquí a tripulación somos prácticamente os mesmos. Pero é para que se vexa que hai uns cambios, aínda que o camiño xa está marcado. O coordinador, non quixemos poñer director, senón coordinador, que é Emilio Insua, edita Culturmar, que
o nome que ten agora a Federación Galega de Cultura Marítima. En principio tiramos 1000 exemplares, non sendo no último número, porque tivemos que poñer 20 ou 30 follas máis das 100 que contábamos, e aquilo era moito máis caro. E agora temos como novedade, nesta nova etapa, que temos unha distribuidora que nos pon a revista en máis de 150 puntos de venda. Este ano, para poder sacar a revista, o último número, que está co mesmo luxo de sempre, tivemos que acudir á publicidade institucional, a Diputación de Pontevedra, a Diputación da Coruña e diversos concellos marítimos, porque este ano o encontro de embarcacións tradicionais que tiña que ser en Moaña, unha semana antes de empezar, hubo que desconvocalo. O sea, había COVID por todas partes, pero no Morrazo era infernal. Entonces, o non termos o encontro, pois, ao final, do encontro sempre queda un remanente para a Federación. O sea, que hubo, por unha parte, se existiu a Federación nos últimos meses era gracias á presentación da revista, porque non pude haber outro tipo de actividades, si as presentacións que facíamos da revista. Pero, por outra parte, para facer un novo número non había fondos. Entón, afortunadamente, coa publicidade institucional de concellos e tal, pagouse os 3 ou casi 4.000 euros que costa cada número. Únicamente cobra un maquetador e logo de imprenta. Creo que xa nada máis. Este é o número primeiro da nova xeira, que é o número 9. Este é o número 14, o último que fixemos. Coa pandemia pola popa, marcamos novos rumbos. Este é o sumario que non é amplísimo esta vez. Eu podo vos decir, en canto as miñas colaboracións, que na fase anterior fixen un pouco de todo. E nesta outra, de alguna maneira, o que estou facendo, un tema que é un pouco meu. Si no número anterior estudiei os nomes dos peixes en galego, os nomes dos peixes en todo a nosa costa, e despois visto cales son as formas máis estandarizadas, esta vez fixeno sobre os mariscos. E no próximo número seguramente faga sobre a palabra ardentía e ardora, porque como o Consello da Cultura Galega no mes de xullo me invitou a falar da ardora e ardentía no galego oral e no galego literario, pois vou aproveitar ese material. E no futuro farei seguramente traballiños sobre léxico noso, porque hai un descoñecemento moi grande do léxico galego. E hai moitos castelanismos metidos que aparentemente non o son. O sea, toda Galicia está chea, toda Galicia, de sitios que pon confraría de pescadores. Ese pescadores que está aí é un castelanismo. Eu non é que non me cansara de dicilo, tanto na academia como noutros sitios. Pero, bueno, ese confraría de pescadores é un castelanismo, porque a forma xenérica é mariñeiro, e hai sitios, hasta meu pai, que non ten nada que ver con isto, unha vez hai moitos anos, dicíame, vendo no posto de Cambados, popularmente pósito, dicíame, pero que confraría de pescadores se aquí non hai ningún pescador? Porque os pescadores son os mariñeiros que pescan con liña, os que andan ao polvo, os que andan co palangre. O sea, é mariñeiro que é o xenérico. Iso por unha parte. E por outra parte, tanta reivindicación do traballo da muller, desde hai anos, nos pósitos, nas confrarías, o papel da muller é importantísimo. Tanto é así que hai confrarías que son mulleres que nas levan. Eu estou cansado de decir que se lles chame pósitos de mariñeiros e mariscadoras, porque creo que é como se ten que gañar. O sea, levo anos dicindo. Algún día supoño que se porelá. É así. E a parte que confraría é un termo relixioso. Substituíuse pósito, que é o termo popular de antes, por un termo relixioso. Polo menos no dicionario da Academia, desde hai un par de anos, xa figura como sinónimo. Logrei poñer, non tirar confraría, pero pósito aparece ali. E máis nada, sinto terme pasado demais. Bueno, moitas grazas, Francisco. Se vos parece, como comentábamos, non sei se tedes algunha dúbida, pero imos rematar ca quenda de intervencións e despois calquera cuestión que querades comentarlle a Francisco, podemos pola en común ao remate do resto de intervencións. Bueno, imos pasar agora con Alberte Sánchez. Albert, prefires sentarte ti ali ou... Non fai falta, cambiar de sitio, creo que... Vale.
Bueno, Alberte Sánchez, pasamos dunha revista fundada e con unha trayectoria moi longa como é a Trave e Novar de Antía, a revista Cerna, que tamén foi fundada no 1986. Entón, hoxe temos connosco a Alberte Sánchez, que está no Consello de Redacción da revista. E, Alberte adícase dende Distrito Xermar ao diseño gráfico, a fotografía, a comunicación e a asesoría gráfica de diversas entidades como a Universidade da Coruña, Xunta de Galicia, Asociación Galega de Editoras, Diputación da Coruña, concellos de todo tipo como Malpica, Cambre, Carballo, partidos políticos de todo o espectro, a Voz de Galicia e outras moitas entidades. Ten participado en exposicións individuais e colectivas por todo o país, ten sido encargado do deseño e da fotografía de publicacións como Vila Santara ao teu carón ou Rosalía de Castro, estranxeira na súa patria, entre outras moitas. Como os decía, hoxe está aquí en calidade de membro do Consello de Redacción de Cerna. Cerna é unha revista fundada no ano 83, é a revista galega de Ecoloxía e Medio Ambiente, de ADEGA, da Asociación pola Defensa Ecolóxica de Galicia. Así que, doulle paso a Alberte cando queiras, podes comezar. Ben, grazas por asistir, oírnos estes pequenos medios de comunicación. Como moi ben dicía Ana, Cerna é a revista galega de Ecoloxía e Medio Ambiente e está publicada ininterrumpidamente dende o ano 86, estando editada pola Asociación para a Defensa Ecolóxica de Galicia. Poñemos que está editada dende o ano 86 porque, no seu momento a ADEGA así o decidiu, pero realmente o primer número, ainda non chamado Cerna, data do ano 84. Ben, o nome de Cerna, como moi ben sabedes, é a designación que se fai da parte central dos troncos das árbores, mas tamén se nomea así ao miolo das cousas ou o contido esencial dun elemento. Cerna comeza a súa andaina polo ano 84, como acabo de dicir, e nese comezo leva o nome de ADEGA, ata que 2 anos despois adopta o nome de Albada Branca, mas aínda volve a retomar o nome originario da ADEGA no ano 1990, ata que finalmente no ano 93 sí que se adopta xa o apelativo polo que hoxe aínda é reconhecida que é Cerna. Un dato curioso, pero tamén moi significativo, é que se collemos calquera das revistas actuais de Cerna, podemos ver que o depósito legal que figura nos seus créditos aínda data do ano 86. Pensamos que son bastantes anos de historia para unha revista de divulgación ambiental e publicada en galego. Aquí podemos ver o diseño da capa do que podemos considerar o número 0 da revista Cerna, ainda que conteña o nome da ADEGA e está editada no ano 84. É curioso que podemos retomar algo do que se falaba antes do baleiro de Galiza e a problemática que hai, por xustamente xa no ano 84 se falaba da problemática dos incendios no noso país, que non mellorou absolutamente nada. No ano 86, como dixen antes, pasa a denominarse Albada Branca, e aquí podemos observar o diseño da capa dese primer número chamado así, e tamén volvemos a reincidir que a ADEGA xa no ano 86 xa falaba do que hoxe, creo eu, ao meu entender, o principal defensor do crecemento como é Carlos Taibo. Pois xa no ano 86 en Cerna se escribía o progreso como catástrofe. E tamén longa vida a paz. E tamén fora a OTAN das nosas vidas, o OTAN ou paz. Pois isto xa no ano 86 Cerna o levaba na súa revista. No ano 83 edítase o número 3 da revista, que xa conta con a capa un pouco máis elaborada e atractiva. Esta de aquí. Mas tamén, ainda que agora se pechasen as centrais térmicas, pois tamén
xa neste número se falaba da problemática das choivas ácidas no noso país. E no ano 90 hai un cambio de deseño e volve a retomar o nome de adega, ainda que, como xa dixen antes, no ano 93 sofre outro cambio visual e pasa a chamarse definitivamente Cerna. Ainda que dende o 93 conserva o seu nome, o seu deseño foi variando co paso dos anos, mas a temática segue sendo a mesma, xirando sempre alrededor da ecoloxía, o medio ambiente e a defensa do mesmo, mas tamén cuestións acoiciantes, como pode ser pois a defensa da paz e a non a guerra. Aquí podemos observar o cambio de deseño que se produciu en Cerna no ano 95. No ano 97 volve a ter outro cambio no seu deseño e esta vez durante 6 anos se adotou este deseño. Naquel tempo o deseño e fotografía corría a cargo de Xan Muras, que dende aquí quero darlle as grazas pola colaboración desinteresada a ele e a moitas outras persoas que fan en Cerna. No ano 2003 volvemos a pasar outro deseño da revista, atendendo este ao deseño da capa para a súa correcta visión nos puntos de venda de Cerna. Antes nomeábase que xustamente, creo que foi no xantar, que houbera un número que non se vía ben no quiosco e que houbera que cambiar e tal, pois xustamente este deseño atendía xustamente esas cousas de que se vise así na tal e se vise xa o sumario que correspondía a ese número. E xa no ano 2014 e ata o día de hoxe, este é o deseño actual da capa que podemos ver en Cerna. Vedes que tamén a estética é un dos eixes da nosa revista. Entendemos que o seu deseño ten que ir sempre actualizándose co paso do tempo, adaptándose ás necesidades e exixencias contemporáneas. Actualmente estamos revisando e mudando outra vez a parte estética da revista, que poderemos ver moi pronto no novo número editado de Cerna, que xa será o seu número 87. Como vedes, son moitos os números e os anos que ten Cerna de vida, mas temos que engadir que, a pesar de que a dita adega sempre estivo aberta a todos e cada un dos grupos ecoloxistas galegos. A CEMA e a Federación Ecoloxista Galega son dos grupos dos que máis asiduamente publican artigos en Cerna. Teño que engadir a este repaso do que foi e do que é Cerna, que é a única revista divulgativa sobre o medio ambiente e a ecoloxía de Galicia. Edítase cada 3 meses dende o ano 93 e faina íntegramente en lingua galega. Tamén temos que sinalar que é unha revista sen ánimo de lucro. Todos os cartos que son recadados pola revista invírtense totalmente nela. Actualmente edítase digitalmente, dándose a coñecer na propia web ou noutras plataformas digitais, mas aínda ten cabida a súa edición en papel. Cara a finais de ano imprímese o anuario que recolle aqueles artigos que o Consello de Redacción considera máis interesantes ou máis relevantes. Este é o anuario do 2015, ampliouse o número de páxinas e bueno, pois todos os anos polo menos facemos a edición en papel. Sinalar que o público que vai dirixido a Cerna xeralmente está comprometido coa natureza, coa cultura galega e adoita ser afíns cos movimentos ecoloxistas e tamén de xustiza social. Canto ao contido de Cerna, podemos dicir que, en xeral, os seus artigos xiran sobre a divulgación de calquera das temáticas do eido ambiental, a ecoloxía e o desenvolvemento sustentable, que fagan referencia ao ámbito galego ou tamén mesmo ao ámbito global. Os artigos están relacionados sobre todo coas seguintes temáticas: a ecoloxía, auga e ríos, conservación e biodiversidade, contaminación, enerxía e cambio climático, desenvolvemento sustentável, ecoloxismo, educación ambiental, flora e fauna de Galiza, forestal e montes, mar e litoral, cogumelos, ordenación do territorio, protección animal, transporte e mobilidade, entrevistas, recursos, cultura e patrimonio, roteiros ecolóxicos, residuos, historia natural e humana e sobre as nosas especies en perigo. Xa atinxindo aos datos de Cerna, dicir que actualmente contamos con uns 1.800 suscriptores, envíase a todos os socios e socias da adega e tamén se distribúen centros de ensino
bibliotecas públicas, universitarias, colectivos sociais e ambientalistas e nas 14 delegacións que posúe a DEGA en todo o noso territorio. A tirada actual é de 2.500 exemplares. O custo da maquetación e a impresión de Cerna é moi similar ao que se ven sacando coa súa publicidade. Estamos a falar sobre uns 3.500. Estes números temos que engadir os envíos postais aos subscriptores que xiren alrededor dos 2.500 euros. Decir que o resto dos cartos que se precisan para editar a revista Cerna, pois ponos a asociación que edita, que neste caso é a DEGA. Estes números temos que sumar unha porcentaxe da xornalista contratada para Cerna e todo o traballo voluntario que se fai na revista, que non é pouco. Estamos a falar da elaboración dos artigos, colaboradores, dirección, administración, consello de redacción, etc. Inda que estou contando o bonito, tamén teño que decir que Cerna tivo e ten a súa propia problemática. Antigamente, Cerna vendíase en quioscos e librerías, mas tivemos que deixar de facelo por non poder facerlle fronte ao custo que supoñía a súa distribución. Foi un duro golpe para nós, mas tivemos que avaliar e posteriormente tomar esa decisión para poder seguir coa súa publicación e seguir divulgando as noticias ambientais. Finalmente, no 2013, Cerna deixa de distribuirse para a súa venda directa, que non quita de que se siga publicando para os seus subscriptores. De feito, nunha enquisa feita nese ano, algo máis dun 70% dos socios e socias da DEGA querían seguir a recibir a revista impresa en papel nas súas casas. Polo tanto, o Consello de Redacción de Cerna toma a decisión de seguir publicando a revista en formato papel, cando menos ata que non nos abandonen as forzas ou a economía. Outro gran reto que estamos a viver agora mesmo foi e é o cambio ao digital e as novas estruturas da tecnoloxía. E digo que foi e é porque actualmente ainda estamos a traballar nese cambio. Sabemos que a digitalización e a súa transición non se pode facer de calquera maneira. Nestes momentos estamos tratando de cavilar, rumiar e avaliar a reconfiguración que temos que facer da nosa propia revista. Sabemos que non é un reto doado, posto que outras publicacións similares a Cerna acabaron por deixar de existir. Pensamos que esa reconfiguración pasa necesariamente polo cambio de deseño da revista, atendendo a súa correcta lectura e a súa boa visión nos distintos tipos de soportes digitais, mas tamén pasa pola creación de novos canais de difusión e ampliación dos canais actuais. Hai que deliberar sobre a posible perda de lectores, mas tamén avaliar as posibilidades de ganancia de outros lectores, sumando a todo isto a intencionalidade de seguir a facer unha revista atractiva visualmente. Mais aquí tamén nos enfrontamos a outro reto, conseguir unha revista atractiva, mas sempre pensando e sendo coherentes con a DEGA, que a quen edita é con nós mesmos. No seu deseño sempre temos que ter presente a reducción dos espazos en branco, o uso dunha tipografía que reduza o consumo de tinta, usar papel reciclado, empregar unha gramaxe inferior de papel ao que sería o ideal neste tipo de publicacións. Todo isto se fai, xustamente, porque é unha revista que versa sobre o medio ambiente. Entón, a verdade é que os espazos en branco que quedan realmente moi atractivos e visualmente moi bonitos nas revistas, pois en Cerna decidiuse xa fai moitos anos prescindir deles para contar o menos número de páxinas posibles. En canto á súa digitalización, Cerna aínda está pouco madura ao meu entender, mas temos que seguir avanzando paulatinamente cara a ese cambio, que, entre outras cousas, parece que nos ven imposto polo modelo de sociedade no que vivimos actualmente. Son cambios que igual nos dói ou nos molesta facer, mas temos claro que temos que seguir avanzando cara ao camiño dunha correcta digitalización para unha boa divulgación dos contidos e das ideas que queremos transmitir con Cerna. A historia e a experiencia así non lo indican, mas aínda con toda a era digital e a transformación dos medios que estamos a sofrir, pensamos que sempre terá cabida a publicación de Cerna en papel.
Quizáis, pasadas un par de xeracións, poidamos comprobar que definitivamente os medios de comunicación en papel morreron, mas actualmente consideramos que ainda teñen cabida na nosa sociedade. Sen máis, dar as grazas ao Consello de Cultura Galega por poder compartir con vós esta pequena historia de Cerna, desexar unha longa e frutífera vida a todas e cada unha destas pequenas pero grandes publicacións que comparten hoxe aquí con nós. Moitas grazas. A producción. Ahora sí, moitas grazas, Alberto, pola túa intervención. Bueno, eu espero que lle quede moita vida ao papel. Despois podemos debatilo se vos parece, pero creo que hai futuro. Un pouco nesa liña, agora imos continuar con outras dúas intervencións, empezará Alejandro e continuará Marta. Empezará Alejandro agora falando de Alejandro Nieves, da súa revista Farlopa Fanzine, que coedita e funda xunto a Sabela Domínguez Souto no ano 2020. Alejandro sempre estivo vencellado co asociacionismo, estudou Administración e Dirección de Empresas e Publicidade para especializarse posteriormente en Comunicación e en Sector Cultural. Como vos comentaba, no 2020 funda Farlopa Fanzine xunto a súa compañeira Sabela Domínguez, e para eles é un proxecto que nace coa pretensión de dinamizar a actividade cultural e a vida dentro da vila de Verín, busca tecer redes de todas aquelas persoas que segundo eles fan cousas na comarca de Verín. Entón, nada, con Farlopa o que pretenden é apoiar a proxectos culturais e tecer unha rede que dé apulo ao crecemento do sector cultural profesional na comarca de Verín. Entón, Alejandro, cando queiras, podes darlle. Moitas gracias, Ana. Faiseme raro que me presentes tan formalmente, porque traballamos entre noutras ocasións, pero bueno. Bueno, primeiro quería comezar dándolle as gracias ao Consello da Cultura Galega por acollernos hoxe nesta xornada, pero tamén, especialmente, se me permitides, a María do periódico SIL, non só por coordinar estas xornadas, sino porque hoxe eu estou aquí para falarvos un pouco de traballar no rural, traballar dentro do activismo e dentro do asociacionismo e traballar nos medios de comunicación. E iso creo que tanto María como todos os compañeros do periódico SIL son referentes. Na zona de Ourense inspiraron e sobre todo apoyaron a que nazcan proxectos como o noso. Entón, quería tomarme este minutiño previo a empezarvos de contar realmente que é Farlopa. Farlopa Fanzine, en realidade, isto que vedes aquí, tamén o temos abaixo, non deixan de ser uns cuantos folios dobrados, con máis ou menor calidade, pero que adquiriron un simbolismo moi importante na nosa comarca. Eu son codirector xunto con Sabela Domínguez Souto, que é a outra rapaza que vedes na foto da presentación. E nada, vou vos contar un pouquiño cal é o ámbito no que nos traballamos. Como dixo na presentación, a nos gustanos a xente que fai cousas. Entonces, realmente, o noso proxecto, que aínda que se vertebra neste fanzine, incluye tamén algunhas outras actividades, encontros, dinamizacións de mesas redondas, etc. O que buscamos realmente é que a xente que fai cousas na comarca de Verín, neste caso, se coñeza. Entonces, sí que de alguma maneira somos un medio especializado, aínda que intentamos ser o máis popular posible para realmente chegar a todos os veciños e veciñas, e traballamos como indiquei no rural. É un dato, creo que importante tamén, que como sinalaron algúns dos outros compañeiros, é un proxecto altruista. Entonces, digamos que todo isto que vos vou contar son reflexións que nacen dentro do asociacionismo e sobre todo desde ese activismo cultural, de alguma maneira. Entón, hoxe veño por falar do meu libro, que neste caso é un fanzine, pero quero facelo dende a reflexión de todos eses procesos orgánicos que xordiron segundo íbamos, de alguma maneira, creando o proxecto. Curiosamente, Farlopa Fanzine, que acabouse editando en papel,
naceu un pouquiño no mundo online. Non sei se recordades que no 2020 hubo unha pandemia, estuvimos así varios meses metidos na casa, entonces a min, que me dedicaba a comunicación cultural, deume por aprender a usar WordPress, que é basicamente co que se construyen os blogs hoxe en día. Bueno, como xa que tiña que facer unha entrega, dixen, bueno, vou empezar a facer entrevistas, polo menos paso as tardes entretido, vou entrevistar os meus colegas que sei que fan cousiñas, vamos a falar un pouco da vida en xeral. E así foi, unha das primeiras persoas que quixen entrevistar foi Isabela, porque ela tamén, a parte de xestora, tamén é creadora de contidos. E nada, na primeira entrevista xa me tumbou todo, porque me convenceu de que un blog non valía para nada. E, bueno, pois así debatindo un pouquiño, dímonos conta que, a pesar de levar toda a vida xuntos, conocernos, incluso participar en varios proxectos xuntos, descoñecíamos bastante da vida do outro. Chegamos á conclusión de que probablemente non fóramos os únicos que facíamos cousas, pero non sabíamos que os meus veciños e veciñas tamén facían cousas. E nos daba un pouco de raiva que a veces dentro do traballo, cando nos facía falta alguén para cubrir algunha necesidade, fósemos a buscarlo ás vilas e ás cidades, sobreentendendo que ali é onde estaba a xente que sabía traballar, cando realmente o fillo da panadeira tamén o sabe facer, e é o teu veciño na túa vila. Entón decidimos crear un proxecto. Daquelas ainda non sabíamos nin nome, nin de que iba a ir a cousa, decidimos que era un proxecto para unir xente, para que a xente que fai cousas, e cando digo facer cousas, que vou usar moito, xa aviso, tanto traballo en cultura, comunicación audiovisual, periodismo, crear contidos, podémoslo definir de alguma maneira. Pois empezamos a pensar como facelo. O primeiro era, digamos, pensar que necesidade había, existían medios de comunicación, e aquí vou facer unha intervención que tamén incluye os da mesa. Nos, por exemplo, hai unha revista que se chama Faíscas, que tamén é dun centro de ensino da nosa vila, e empezamos a pensar, vale, que necesidades cubre esta revista? Bueno, pois sí que é verdade que falan dos proxectos dos alumnos, falan dunha realidade, ca visión dos alumnos, pero todo se quedaba aí, non salía do centro. Gustábanos, en parte, esa maneira de contar as cousas, pero realmente estaba moi limitado o centro. Pensamos tamén en diarios locais. Realmente, os diarios locais cubren cultura, pero a pesar de cubrir cultura, obviamente, están moi segmentados, bueno, a palabra non é segmentados, pero están condicionados pola xenda mediática. Se tú tes a sorte de ser un artista cunha exposición, probablemente salgas nun medio local, pero se non, pois realmente non van ter tempo para estar pendentes de todas esas persoas que crean contidos e que realmente non teñen un evento. Tamén estou pensando en prensa especializada. A prensa especializada sí que pode atender a esas persoas que están en proceso de creación de proxectos, pero realmente, obviamente, para ser rentables, acaban tendo un ámbito xeográfico bastante amplio. Por lo tanto, tampouco acababa de cubrir a necesidade do local. Dímonos conta que existían moitos medios de comunicación, pero que ningún cubría realmente unha necesidade que tiñamos na nosa zona. Isabela era ela máis ben, tiña como entre cella e cella, quería facer un fanzine. A mí non me convencía en principio, porque aparte dese tabú de facelo en papel, realmente a estructura do fanzine teórica, pois posiblemente non se correspondía ao que nos queríamos facer. Pero pensamos e dixemos, bueno, deixemos de categorizalo, vamos a escoller o nome e vamos a supeditar os contidos que vayamos a crear ao obxectivo que temos. De maneira que o noso proxecto non ten unha periodicidade fixa, non ten unha estructura fixa, non ten unha maneira de crear os contidos fixa. Simplemente analizamos a quen queremos vender, entre comillas, a quen queremos presentar, mellor dito, e a partir de aí escollemos un modelo ou outro para poder traballar con esa persona. De alguma maneira xa tiñamos máis ou menos medio estructurado como queríamos empezar a traballar. Entonces empezamos a facer as entrevistas. Cando empezamos a facer as entrevistas dímonos conta que non éramos periodistas. Realmente non sabíamos afrontar unha entrevista, pero a noso que nos interesaba era coñecer a xente. Entonces realmente dímonos conta que non queríamos afrontar unha entrevista, o que queríamos ter era conversas, coñecer a esa persona. De maneira que as nosas entrevistas podían durar 3-4 horas e a mellor nos íbamos ao taller dunha persona que facía vidrio ou simplemente nos tomábamos un café ou, nos tempos malos da pandemia, facíamos un zoom. Pero no que non queríamos só preguntar, senón máis ben escoitar. Queríamos que a xente nos contara que querían contar da súa obra. E de alguma maneira tamén lles permitimos un pouquiño de participación. Por exemplo, se estábamos falando cunha persona escritora, ofrecíamoslle que, jolín, pois que debaixo do seu artigo, por que non podía ir un cachito narrado por ela e que contribuíra tamén a crecer, o sea, que crezcan os contidos do fanzine. Entonces empezamos a tirar por aí. E aí foi cando empezamos a ter o debate da lingua, porque claro, sinceramente non me acordo se as primeiras entrevistas eran en galego ou en castelán,
pero probablemente Sabela e eu falásemos en galego porque somos galegofalantes. Sin embargo, moita da xente que estábamos falando non era galegofalante. E se era galegofalante non falaba galego normativo. Entonces aquí, claro, cando nos dimos conta a hora de transcribir as cousas, tivemos que, un pouquiño de respeto ás cousas que nos contaba a xente, tuvemos que comentarlo. Mira, pues queremos traducir as vosas verbas, non queremos traducilas. Aquí deus unha cousa que a mí me pareceu moi curioso, que a xente deu por feito que xa iba a ir en galego, porque falábamos de cultura. O sea, chegarnos a dicir, unha publicación que fala de cultura, obviamente vai ir en galego. Pareceu unos maravilloso e a vez, pues bueno, ben podía ser en todos os ámbitos e non só no galego. Pero a hora de transcribilo, pues decidimos tomar unha decisión tamén que no momento foi orgánico, non pudemos analizalo, pero sobre todo preparar isto, dinme conta, tamén con un pouquiño viño de María, que nós temos a sorte de que non necesitamos escribir en galego normativo. Nós queríamos facer unha fotocopia de como falaba tamén a xente, de como nos contaban as cousas. Por lo tanto, incluímos dialectalismos, incluímos castelanismos, non nos importa esa parte do galego, con perdón da Real Academia por aquí ao meu lado, pero de alguma maneira tamén queríamos recoller esa cousa porque realmente é como fala a xente hoxe en día. E tamén queremos que se preserve, porque nós, por exemplo, os fanzines tamén os donamos, que ao final non vale tanto, pero deixamos unhas copias na biblioteca para que queden para o futuro e que a xente sepa un pouquiño como era o panorama cultural na nosa vila nos anos 20, polo menos. E nada, aquí, chegado o momento da lingua, sí que quería facer como un fincapé na importancia que para nós ten o idioma. Porque nós chamámonos Farlopa Fanzine. Dímonos conta, que a xente nos presente como Farlopa Fanzine costa. Temos salido en medios de comunicación os que falan de nós pero sin dicir o nome. Ou incluso administracións que nos chegaron a apoiar, pero nunca poñen o nome. E nós realmente temos un discurso para justificar o nome de Farlopa. Nós, cando estábamos pensando que nome lle queríamos poñer o fanzine, queríamos tamén que fora un pouco reivindicativo e que apoiara esa idea de que a cultura tamén é transformadora. Entón, empezamos a pensar en cousas típicas de Verín. Castelo de Monterrey, a auga, o viño, o río Támega, o contrabando, se me apuras. Todo eran temas que... Contrabando de café. Todo eran temas que, de alguma maneira, estaban xa moi usados. E digamos que de un pouquiño de broma, dixemos, las drogas. E, jolín, pensamos, bueno, pues tamén é verdade. O sea, igual que en Cambados ou outras vilas, é unha realidade de que son coñecidas por X circunstancias, pero que a xente non quere evidencialo. Cuanto máis ocultas, é peor. Hai que evidencialo. Pero claro, tamén nos dá un pouco de medo como facelo. Entonces, a decisión foi, despois de darlle bastantes voltas, me comí aí unha, é que a palabra farlopa non existe dentro da Real Academia Galega. Entón, o que quixemos foi, vale, pues igual se nos coñece pola farlopa, pero vamos a dar un significado propio, e igual cos anos, quen sabe, igual se lle coñece a Verín por farlopa, pero se refiren á cultura. Sei que dende fora, quizáis é un collido con pinzas, pero a verdade é que dentro de Verín e todo isto, pois a verdade é que sí que calou bastante, tiña bastante gancho, e chamamos a atención que tamén era un pouco que se buscaba, para que mentir é un fanzine. Entón, de alguma maneira, xa tiñamos todo montado, así que decidimos sair á rúa. Non esperamos que a xente nos comprara farlopa. O sea, o primeiro número, plantámonos na metade da feira de Verín e puxemos un cartel que puña vendemos farlopa. Aí acercouse, obviamente, todo o mundo a ver que estábamos facendo, incluso a policía, e iso que estaba avisada. Pero, bueno, de alguma maneira, quixemos salirnos a buscar a xente, que a xente coñecera a publicación. Que é o que vimos cando chegou ese momento? Pois, bueno, pois que viña a xente que fora entrevistada nese primeiro número e coincidían o que saía na páxina 2, co que salía na páxina 8, e quedábanse a falar e a comentar o resto do fanzine e despois igual iban tomar un cafeciño. Ou igual viña un señor de 70 e pico anos que acababa de velo no bar porque alguén o deixara tirado e viu que salía o neto de non sei quen e quería vir para guardalo de recordo. Ou ben o contrario, que viñan os netos que yo quería ensinar a abuela porque non sei que. Dímonos conta que o pasalo a papel, realmente o que estábamos facendo era dar algo que se podía consumir non en un minuto, sino que podías estar falando desto. De feito, chegamos a ver a grupos de personas que estaban tomando un cafeciño e a mellor estaban cun ejemplar, que ben podían haber comprado 6, pero estaban cun, e estaban comentando. E a nos eso pareceunos maravilloso, porque ao pasar as cousas ao papel, a xente dalle máis importancia, acabouse convertindo nun símbolo. E como dicimos, non deixan de ser unhos folios doblados. Realmente, Farlopa funciona como un proxecto, nos temos tamén redes sociales e todo isto, pero nas redes sociais non anunciamos o que íbamos a salir
co que íbamos a salir, pero non compartíamos os contidos como tal, de maneira que a xente se o quería ler tiña que virse o papel. Tamén, bueno, que comentaba antes, ao final o materializado en papel tamén se facía un repositorio, porque facemos donacións á biblioteca, e tamén, bueno, un dos medos que máis tiñamos era o orzamento, porque, bueno, non é que costase moito, pero, bueno, o amor á arte está moi ben, pero tampouco perder diñeiro neste sentido. Deuse a circunstancia de que incluso a Asociación de Empresarios de Verín gustoulles tanto polo feito de que estaban empoderando a xente da vila que en algún número incluso nos pagaron eles a impresión. O sea, digamos que conseguimos involucrar a xente nun proxecto simplemente por sacar o que facía a xente xa en redes sociales, que era compartir a súa obra, plasmala un papel e crear unha comunidade alrededor de todo eso. Bueno, outra cousa tamén que vimos é que acabamos, o sea, ao final, o generar un montón de actividades, acabamos saindo en prensa. E intentábamos que non saísemos en prensa non significaba que saíra Farlopa solo, sino que sempre estaba protagonizado por artistas. De alguma maneira, imprimir acabou servindo de catalizador para que despois outros medios online ou físicos acabasen tamén facéndose eco do que facían as artistas e a xente da nosa vila. De alguma maneira estamos xerando un valor engadido. Claro, como dicía, de feito que o dixo antes Ignacio, que anotei aquí, as redes sociales dannos unha atomización autista, de alguma maneira, de que nos lemos e non compartimos, como moito das un like, e queríamos escapar completamente deso. Sendo dúas persoas mozas, pois non queríamos saber nada deso. Que reflexións sacamos e eu que quería compartir hoxe convosco? Nós o que fixemos, que no noso caso saiu ben, non sabemos se é unha realidade absoluta, pero buscamos a oportunidade. Nós sabíamos que queríamos conseguir un obxectivo, vimos que non había un medio, digamos, con unhas características teóricas que se adaptara ao que nós queríamos conseguir e intentamos crealo nós a nosa imaxe e semellanza, por dicirlo así. Recuperamos, queremos facer fincapé na necesidade de reinventar os formatos. As redes sociales tamén teñen por que teñen tanto éxito? Porque cada 3, 4, 5 meses saca unha actualización e iso mantente enganchado. Quizáis o papel tamén ten que buscar unha maneira de xogar con eso. E, sobre todo, pensar no proxecto global. Nós, aínda que teñamos, de alguma maneira, o noso selo, sexa unha publicación en físico, tamén facemos moitas cousas online, temos canales de YouTube, facemos bastantes máis cousas tamén noutros ámbitos, pero o que máis nos caracteriza e o que máis implicou para a xente sempre foi o offline, é dicir, o impreso. Nada, tamén facer fincapé en que, como no noso caso, como activistas e xestores culturais, non queríamos esquecer tampouco que non todo o mundo ten acceso ás redes sociales. No rural hai sitios, nunha das miñas aldeas, directamente non hai cobertura, non te podes conectar ni siquiera a Facebook, os meus abuelos non teñen teléfono móvil, pero sí que poden tocar isto. De feito, a min un dos formatos físicos, unha revista física que a min me encanta, a pesar de que ten un contido propagandístico moi grande, que non sei se se leva en todas partes, pero na zona do rural de Ourense ainda existe, que son esas revistas que emiten os concellos unha vez ao ano para felicitar as festas, en a que sacan fotos dos veciños, fotos das calles, non deixa de ser algo para vender, que, mira quantas cousas estamos facendo. Pero eu coñezo a xente do meu pueblo que as ten arquivadas, porque sale o seu abuelo, o seu primo, o seu amigo, unha maneira tamén de volver as persoas e poñelas ela no marco e darlle un protagonismo. E, bueno, simplemente para rematar a miña intervención, unirme tamén un pouco ás reflexións que saíron esta mañá, que obviamente nos traballamos dentro do activismo, non nos dedicamos a isto, o sea, somos xestores e comunicadores culturais, pero o noso soldo non sale de Farlopa Fanzine, pero estamos evidenciando todo o que está conseguindo unha publicación que, insisto, con toda a humildade do mundo, que son folios doblados con contidos que facemos nós, e que igual tamén están a man das administracións intentar potenciar estas cousas e intentar sacar do papel o máximo rendimento posible. E nada, pois moitas gracias por escoitarme. Moitas grazas, Álex. Bueno, eu que son berinesa, comprade Farlopa, de verdad. Bueno, imos continuar un pouco nesta liña
desta liña de digamos, xente nova facendo cousas, como decía Álex, e imos pasar á intervención de Marta Cortés, que é a directora da revista Saldoira, que pareceme que vos entregaron exemplares en físico, que é unha revista que se edita dende o IES Marta Guisela do Barco de Valdeorras. Marta é licenciada en Filoloxía Clásica pola Universidade de Santiago e xefa de departamento do IES Marta Guisela, do Barco de Valdeorras. É coordinadora do equipo de dinamización de lingua galega no mesmo centro e hoxe vai nos falar un pouco máis polo miúdo da publicación que se edita dende o seu instituto e na que colaboran tanto profesores como alumnado. Entón, Marta, cando queiras. Boa tarde, grazas ao Consello da Cultura por invitarnos e darlle voz e atención a unha comarca tan alonxada, tan afastada xeográficamente como Barco, agora xa mellor situada no mapa. Aínda resoa a emocionante romería en Córgomo, Día das Letras, en nome dos versos de Florencio, e ademais seguimos no seu merecido ano. Agradecementos en especial a María, xornalista do SIL, por ter pensado en nós para participar nestas xornadas. Ben, o Instituto Marta Guisela do Barco de Valdeorras vén de cumprir no 2020 50 anos. O transcorrer do tempo, con pandemia incluída, cara a recta final da media centena, non fixo menoscabo nas nosas ganas de seguir a traballar por un ensino de calidade, pero fieis ao noso estilo, empeñados en publicar outro curso máis, e xa van 18 a nosa revista en galego en versión impresa. O primeiro exemplar da revista nace no ano 2001 como unha actividade de entre outras, incluídas nun proxecto de axudas subvencionado pola Xunta de Galicia en función do número de alumnado e a calidade do proxecto. É froito do traballo do equipo de dinamización lingüística daquela. Digo que era unha actividade máis, entre outras que se proxectan a principio de curso, pero digo que era unha actividade entre outras moitas, pero non era unha actividade máis. Na primeira páxina, o equipo, formado por profesorado de 9 departamentos e alumnado de todos os cursos, facía declaración de intencións e inauguraba un dos piares preferentes no centro como elemento normalizador. Dicía así en agradecemento aos colaboradores. Dicía: co voso traballo estades a contribuir á conservación da nosa lingua, esencia do noso pobo. A vos dedicamos estas palabras de Florentino Cuevillas, un dos homes máis salientables do Grupo Nós. Se vos ocorre pensar, acaso se sementades ou se sois parexedes, desbotades ese pensamento e tede por seguro que calquera traballo, grande ou pequeno, duro ou levián, que emprendades en nome de Galicia é sempre sementeira. Ben, pois había semente, había terra onde botala, pero as condicións requeridas para axudar a medrar forte e vigorosa aquela plantiña do galego non se daban tan ben naquela vila situada no extremo nororiental da provincia de Ourense, limítrofe coas terras de Castela e León, e por extensión tampouco se daban nos centros de ensino, era así. Entón, é necesario para entender isto contextualizar un pouco, non como estaba a situación do galego está. O IES Marta Guisela, localizado no núcleo urbano do Barco de Valdeorras, asistía a un alumnado de procedencia vilega xunto con outro procedente do medio rural, fundamentalmente de aldeas do termo municipal do Barco e de concellos próximos. A lingua vehicular do alumnado era esencialmente o castelán, pero cun aumento do emprego do galego por aqueles que procedían das aldeas que rodean o Barco de Valdeorras e que constataba unha diferencia no uso da lingua entre os que vivían na vila de Valdeorras, castelán falantes, e os que procedían das aldeas da contorno galego falantes. A escolla dun ou doutro idioma viña condicionada pola orixe xeográfica, ademais de polo contorno familiar e social en que se movían os rapaces. Sobre todo no caso de rapaces procedentes do medio rural, case sempre galego falantes. Estes cambian de lingua por cortesía cun interlocutor castelán falante, pero non se observa o proceso inverso ou observase en menor medida, é dicir, o alumnado castelán falante non sente a obriga de falar galego co interlocutor galego falante. Por outra banda, tampouco falta alumnado, nin faltaba, que sentía auténtico rexeitamento para a lingua galega. E na presente data a situación non é mellor, xa que o noso centro conta cunha porcentaxe elevada
de alumnado inmigrante. No caso do persoal docente, igual que acontece co alumnado, a porcentaxe de profesores e profesoras que se expresan habitualmente en castelán era moi superior ao que os facían en galego. A situación xeográfica do Barco de Valdeorras, localizado a pouca distancia do Bierzo, dá lugar a que unha porcentaxe do profesorado viñera procedente de fora de Galicia, non atopando profesorado cunha actitude claramente negativa para coa lingua galega. Sen embargo, hai unha preferencia palpable polo uso do castelán, tanto no ámbito académico como en contextos informais. Ben, pois así as cousas, e partindo dunha situación tan desfavorable para o galego, a revista, claro que non era unha actividade máis. Debía cumprir e cumpre a día de hoxe cos seguintes obxectivos, que son os que nos marcamos sempre: dignificar a lingua, aumentar o seu prestixio, aumentar os seus cultos e consolidar usos coloquiais, implicar todos os axentes escolares neste proceso, contribuir á dinamización lingüística do contexto, dinamizar o uso do galego no centro, de xeito que repercuta no exterior, difundir as actividades dinamizadoras na vila, promover o mantemento da lingua entre alumnado, profesorado e familias nos rexistros coloquiais ante persoas non galegofalantes, con competencia oral na nosa lingua, fomentar a lectura en lingua galega entre toda a comunidade educativa e mellorar a competencia lingüística entre alumnado, profesorado e persoal non docente. E todos estes obxectivos foron encomendados con esperanza no poder dinamizador da letra escrita e difundida en papel, e que non tiña competencia digital daquela, agora xa sí, a un feixe de follas unidos con dúas grampas con textos impresos e poucas imaxes, que deu en chamarse Saldoira. Tampouco o nome da revista foi casual. Saldoira é unha enorme pena que está na ribeira, na beira do río Sil, e o seu paso polo Barco de Valdeorras, probablemente, segundo nos fala a etimoloxía, significa pía, baño para salgar, salgar o peixe ou a carne para a súa conservación, conservar a lingua, conservar a nosa identidade. Iso pretendía a revista Saldoira, pensada e escrita en galego. Ben, os primeiros exemplares non tiñan unha estrutura fixa, cunha apariencia rudimentaria, pero ben guionizada, e co mesmo afán de informar desde unha lingua das actividades e das inquietudes do alumnado, do profesorado do instituto, representando ademais a toda a comunidade educativa. As portadas e contraportadas non eran imaxes moi coidadas, ben xeralmente do edificio do centro, algún cómic apurado para a ocasión, algunha manifestación salientable que se fixara unha saída co alumnado. No interior convivían textos periodísticos, crónicas das excursións, relatos, poemas, artigos de opinión, científicos, textos sobre música, pintura, literatura, deportes, cómics e debuxos, textos, case todos eles xa con contido de grande conciencia social, sobre feminismo, igualdade, dereitos humanos e mesmo cambio climático. Revisando para esta charla o primeiro exemplar, hai un sobre a auga que se pode traer literalmente á actualidade, sobre a falta de auga. Entrevistas a escritores como Camilo Valdeorras, Xosé Rodríguez Ferrer, persoeiros do mundo da cultura locais como o compositor Anxo Rei, o grupo de rock Arijo Mambrú, o artista Cristian Escuredo, Manuel Prada, o director da banda de gaitas e da banda do conservatorio, facendo a revista un importante labor divulgativo dos recursos humanos e culturais da comarca. Rematan estes exemplares con pasatempos e cunhas fotos dos grupos do alumnado. Ben, no 2005 a novidade foi a mellora da cantidade e a calidade das fotografías, en branco e negro, pero de tamaño sempre moi inferior ao texto, subliñando a preferencia do texto por riba de todo, pero incluindo as fotos de orla do profesorado e alumnado en cor, toda a contraportada e interior da portada. En apariencia, estas fotos seguían a ser anecdóticas. E digo en apariencia porque o certo é que a inclusión das fotografías do alumnado e profesorado creou un interese e unha expectación notable entre a rapazada, que marcou toda a trayectoria das publicacións posteriores, nas que as fotos de grupo serían xa unha sección fixa e máis coidada. A era digital despegaba e con ela a todo poderosa imaxe pedía máis sitio e máis atención.
No número 8 do curso 2011, esta supremacía da imaxe faise imperante na revista. Tempos novos pedían cambios. Foi, ademais, o primeiro exemplar en formato digital só. A toda cor, as imaxes, como vemos, ocupan a metade e máis da metade na mellor parte das iniciativas. Perdón, que quero abrir isto. A ver, o 8. Aquí. Bueno, mira, vas un favorcillo, se vas pasando así. Sí, só hai que pasar. Gracias. As fotografías, dicía, que ocupan xa a metade, máis da metade, na maior parte dos casos da páxina. Con todo, non se prescindiu do contido, claro. Noticias das iniciativas e proxectos do centro, entrevistas a escritores, relatos do alumnado, ilustracións e un especial para o homenaxeado das letras galegas nas páxinas centrais. A revista, 2 anos antes deste número, e cando só se falaba de crises e recortes, o claustro do Marta Guisela decide publicar en 2013 a súa revista en versión impresa e darlle un exemplar a cada un dos membros da comunidade educativa, como se fixera desde o comezo. Dicía así o equipo na súa introducción, que é moi bonita isto que puxeran. Tomamos a decisión en tempos difíciles, pero en tempos complicados hai que facer grandes esforzos. E pensamos que a nosa revista merece perdurar no recordo, porque recolle momentos inesquecibles. Grazas porque colaborastes na construción da memoria colectiva do IES Marta Guisela, e ter memoria é fundamental para vivir con dignidade. Moitos dos que agora estades lendo estas letras atoparedes algún día esta revista escolar nalgún caixón ou estante da casa e non poderedes evitar viaxar por as súas páxinas e traeredes a memoria compañeiros esquecidos pero queridos e aventuras que nos fixeron medrar como persoas. Gardádea, está feita con retallos de vida. Este podería ser un resumo, na miña opinión, do que significa a prensa escrita nun centro escolar. No 2013 estableces unha estrutura de seccións para a revista máis ou menos fixa e unha dinámica de traballo que se manterá ata a data presente. A estrutura da revista é deseñada por equipo durante todo o ano con reunións mensuais que comeza a traballar nas seccións, compilando datos, contactando cos entrevistados, elixindo e guiando o traballo do alumnado, corrixindo textos, aportando posibles ilustracións e deseños de portada e valorando ou desbotando iniciativas que levar ao papel. A portada xa é moi pensada. Vou echar aquí para que se vexan as portadas actuais. Si, a partir de aquí. A portada é moi pensada, cunha imaxe preferiblemente realizada por o alumnado sobre a importancia ou valor do ensino ou o feito cultural destacado do ano ou da comarca, xeralmente cunha frase relacionada con esta ilustración. Tanto a portada contra a portada interiores das mesmas son a cor, reservándose esta tamén para as fotos de grupo persoal do centro. Por esa razón, as fotos das actividades máis salientables van aquí, nos interiores de portada e contraportada. Na primeira páxina, unhas palabras de dirección ou do equipo a toda a comunidade, casi sempre subliñando a importancia e o labor da revista para conservar, difundir e dignificar a nosa lingua. Seguidamente ven un apartado dedicado ás letras galegas sobre o homenaxeado do ano. Dáselle moita cobertura a esta parte. É parte importante porque todos os anos os centros educativos do Barco xuntamos esforzos co gallo da Semana das Letras Galegas e colaboramos co Concello a través dunha exposición de traballos na rúa principal do Barco, pero tamén o facemos co Centro Comercial Aberto. É unha asociación que reúne todos os establecementos comerciais da zona e préstanse para que difundamos as nosas iniciativas. A difusión é total deste xeito. Expoñemos o traballo do alumnado para toda a cidadanía e recollemos na revista a crónica co resultado. Ben, pois sigue outra sección de entrevistas, antigo alumnado, outra de despedida do alumnado que se gradúa, textos literarios variados, asinados polo profesorado, a veces buscando mobilizar conciencias con contidos críticos co entorno que nos arrodea, guerras, crisis migratorias, por exemplo, hai noticias sobre acontecementos do centro, excursións, despedidas, xubilacións, entrevistas a persoeiros locais do mundo da cultura. E, novamente, este punto incide outra vez no cometido difusor da cultura local que fai a nosa revista tamén,
porque nos, Alejandro si sale do noso centro, porque repártese en todos os centros escolares da contorna, institucións e establecementos da localidade, ata onde chegan os exemplares, claro. Bueno, trouxenvos de agasallo dúas revistas, unha especialmente emotiva foi, chamámoslle a Saldoira Confinada, e outra de Florencio, como non podía ser de outra maneira, foi o do curso pasado. A de Saldoira emocioname moito porque foi sacada in extremis na pandemia. As circunstancias na que se preparou e sacou adiante foron moi especiais. Poden entender que esta revista é unha crónica de como se viviu a pandemia nun centro educativo. Se a un mundo en estado de excepción non lle podíamos pedir normalidade, pois menos a educación tampouco. Todas as inquedanzas daquela do alumnado por un futuro incerto, a angustia que tiñan por un presente detido, están relatadas case a tempo real, incluso hai un diario, moi ben, están relatadas xenerosa e magistralmente, son testemunhas de alumnado e profesorado que aí están, perdurarán para sempre. Polo tanto, xa vou rematando, estamos a falar de memoria, de conservación, de difusión, de valoración do propio nun mundo globalizado, que tende a esquecer rapidamente, a mesma velocidade que fabrica noticias e as consume. Sobrevivir aquí no papel, en a letra de abundancia de parágrafos, para o noso centro é un orgullo. A acollida entusiasta que ten a revista entre o alumnado, teño que dicir en honor a verdade, teño que ser sincera, pasa antes, por a fotografía que por o contido. É así. En concreto, a fotografía dos grupos de clase, de xeito formal na orla, que se lle fai a cada un, como poden ver, ou en contextos informais, pois nas diferentes actividades do centro para que dan permiso de imaxe. A razón pode estar sospeito en que é alucinante, pero é que é das poucas imaxes da rapazada que se poden publicar deles sen a súa edición previa. O feito de non editar eles a súa propia imaxe aterrorízaos. Entón, crea a revista unha expectación desmedida, unha curiosidade e impaciencia por ver como saíron sen edición e sin a súa revisión, pois que tamén nos chamou moitísimo a atención isto. Pero quero deixar un dato, traído da autoevaluación desta actividade. Pasados os anos, cando o alumnado que xa vai xuntando un feixe de revistas, resumo dos seus anos académicos, se lle pregunta se as ven de cando en vez, responden que sí, que son moitas as veces que as ven na casa, ca súa familia, que sentan a velas, lembrando aqueles anos con nostalgia e con emoción, non o din con esas palabras, pero bueno, que son milleiros de ficheiros e de fotos os que teñen nos móviles, nos ordenadores, tal vez tan repetidas que resultan insignificantes a meirande parte delas. Hai, pero aquela foto sin editar da súa orla cos compañeiros, aquel relato da excursión coas anécdotas que nos acompañarán toda a vida, non? Todos temos aí unha banda sonora de imaxes aí gráfica das nosas excursións do instituto. Bueno, pois na revista adquiren outro nivel, conservan, penso que é a maxia de experiencia física, deseños, cores, as texturas, os olores, recordos asociados a volumes, é dicir, a clásica e eterna valía do obxecto único, do contido en papel que involucra os sentidos. Iso axuda a recordar doutro xeito, moito mellor. Nunha sociedade tan competitiva, está tan gobernada polos medios audiovisuais, como manifestación do forte desenvolvemento tecnolóxico, insistir na forza da letra impresa en papel é casi un acto de rebeldía. E aquí seguimos, outro curso máis, a pola seguinte publicación, cuspidiña en esencia a primeira, contribuindo a darlle pulo á lingua galega, a que nos une e nos identifica. Intacto o espírito de recoller imaxes, momentos, palabras, persoas, e algunhas porque son moitas, das iniciativas que collen nun curso escolar e que naceron para mellorar a formación do noso alumnado.
Por iso só paga a pena que perduren no recordo, coa garantía da permanencia do papel, da tradicional presenza física da letra e da imaxen como parte final dese proceso de traballo no noso centro. A partir de agora, os nativos digitais son os rapaces e rapazas actuais, son o futuro, eles falarán. Nós somos, e penso que debemos ser, o garante e a transmisión da tradición. Sona moi antigo isto, pero é a herdanza necesaria para conservar a identidade do propio nun mundo moderno que queremos sumarnos, que permita a convivencia entre o vello e o novo, que por lo menos que non lo permita. E estas actividades, como moitas outras, hai que facelas con fe e a fondo perdido, agardando a que a plantiña medre. E máis nada. Grazas. Grazas, Marta. A min emocioname moito escoitar cousas así, sí, porque unha das razóns polas que a mí me fixo tanta ilusión que me chamaran dende o Consello para poder estar aquí hoxe foi unha mistura de todo isto que falamos aquí hoxe, non? Eu fun criada en castelán, un pouco bebendo dese autoodio do que falaba Ignacio, e, bueno, teño gran querencia pola comunicación e polo traballo que se fai, sobre todo na prensa escrita, non? Ese traballo exhaustivo de revisión de contidos en galego, e emocioname moito, pois eso, que haxa persoal docente que ao final marca moito a vida da rapazada e que querades investir... Sobre todo nun contexto tan peculiar como na nosa zona. Sí, totalmente. Entón, emocioname moito escoitarte. Temos moito mérito, tanto o SIL como a nos permitiren a inmodestia, pero... Sí, totalmente, porque... É moi difícil dinamizar nesas condicións. Claro, totalmente, sí. Grazas, porque sí que me emociona. Bueno, non sei se alguén ten algunha cuestión, así para comezar un pouco ca mesa, senón eu teño un montón de preguntas que facer ás poñentes. Alguén... Sobre a cultura marina. Perdón, eu son de terra dentro, non conozco. Son de terra dentro e non conozco o suficiente, non sei da cultura do mar. Son un ignorante, totalmente. Pero sempre pensei que estaban máis desarrollada. Sempre pensei que había unha maior evolución en ese sentido. Sorprendeume que pareceume entender que queda moito por facer. No, igual me expliquei mal. O que queria dicir é que somos un país con 1.200 km de costa, por lo tanto temos moitísima cultura marítima. A parte que o mar ten unha importancia inmensa na vida non só da Galicia mariñeira, porque na economía e moitas máis cousas. Pero que é o que pasa na nosa cultura? De que este país viviu bastante de costas ao mar, porque coñecemos o Pazo, as casas rurais e 40.000 cousas do mundo rural. Pero moi pouco se coñece das casas mariñeiras, por exemplo, e moitas máis cousas. Se unha cousa diz, en calquera dicionario todo o mundo coñece os peixes fundamentais, ou 4 cousas, pero viviuse, xa digo, moitísimo de costas a parte do mar, porque a maior parte da xente que fixo a cultura deste país non é da beira-mar. Non somente eso, mira, podo te indicar, cando eu tiña que facer... Eu o primeiro traballo que fixen da miña vida universitaria foi sobre a cultura mariñeira da vila de Cariño, cando ainda non era concello. Para mí era moi fácil daquela facer o mismo a cultura mariñeira de Cambados, a fin de contas eu era informante e sobrábame de xente, pero preferín ir a un porto que non conocía de nada, que era a cultura do Cantábrico. Naquel momento eu fixen a miña tesiña sobre cultura mariñeira, había moi pouquiñas. Tiñamos no Instituto da Lingua Galega 5 ou 6 tesiñas, 4 ou 5, sobre cultura mariñeira, pero había 40 ou 50 sobre a cultura do rural. Prácticamente nada, Fíxeno porque
era o meu, por decirlo así. Pero, por desgraza, non hai moita porque a maior parte da xente da cultura é do interior. Pero, cando colles a xente da costa, era o que iba a dicir eu. O sea, empecei facendo ese traballo de cariño durante 20 e tantos anos, ou 30, non me preocupei para nada da cultura mariñeira, en parte porque durante 2 anos e pico patei toda Galicia e as comarcas extremeiras recollendo material para o Atlas Lingüístico Galego, onde aí non pintaba nada ao mar. Por tanto, eu durante 20 e tantos anos non me preocupei. O que pasa é que ao final un sempre volve ás súas orixes. Cando me nomearon, me elixiron para membro da Academia, tiña que escoller un tema. O tema, cada un escolle o tema que queira. E o que pensei naquele momento era intentar explicar por que dúas das grandes figuras da cultura galega, Castelao, que naceu á beira do mar, en Rianxo, Cabanillas, que é do mesmo barrio onde eu son, o Fifiñán en Cambados, por que teñen tan pouquiño mar, cando eles naceron ao lado do mar? Iso preguntaba eu daquela. E tamén me preguntaba, por que na cultura galega existen as memorias dun neno labrego, a obra máis traducida, sin dúda ninguna, o sea, a máis traducida en linguas, pero non había, nin hai, as memorias dun neno labrego, perdón, dun neno mariñeiro. Por que Cabanillas, que naceu ao lado do mar, ten unha obra fundamental, para min, que é da terra asoballada, unha obra fundamental, o sea, na literatura galega e, sobre todo, para o movimento das Irmandades da Fala, pero non había nada do mar asoballado. Eran preguntas que eu me facía, se vou intentar contestar a iso. Entón, para intentar contestar a iso, o que fixen foi acudir a xente que para min eran as persoas que máis tiñan traballado sobre a cultura do mar. Dionisio Pereira, Paco Calo, Stefan Morling, que é a sorte nosa, que é un sueco, que se enamorou da illa de Ons e veu para aquí, hasta casou cunha de Ons, e que lle debemos moitísimo, porque gracias a facer unha tese sobre a lancha xeité e sobre as dornas, puxonos fora daqui, afortunadamente. Entón, foi cando eu descubrín moito do mundo do mar, aínda que eu sabía o esencial, porque me quería nel. E ao final, despois, non fixen exactamente eso, porque aquilo parecíame que iba a facer unha tese. Eu xa non estaba para facer, era unha tese de doutoramento, eu non tiña que facer unha segunda tese. Entón, foi cando eu descubrín todo eso, por decirlo así. Entón, claro que hai cultura do mar na cultura galega, pero moita menos da que debería haber. E o problema, eu xa que son un filólogo, xa non é tanto a cultura sin abstracto. O que me preocupa máis é o da lingua. Eu miro os dicionarios. Eu son membro da Academia Galega e son do Seminario de Psicografía, por tanto, eu tamén teño a miña responsabilidade. Pero digo que miro e ves que moitas veces eso está visto non desde como ve a xente do mar, eso, entendes? O sea, de feito, falase preamar e baixamar, sin máis, pero que para a xente que vivimos, sobre todo nas Rías Baixas, que o mar baixa bastante, hai 4 movimentos ou 5 do mar. Non se trata de que todo o mundo coñeza todo eso, pero que sí que está claro, de momento, eu, que non son da alta montaña, todo o contrario, eu teño que coñecer o léxico fundamental que vós, os da alta montaña de Ourense, tendes sobre a neve ou sobre outras cousas, porque é de todos, e ao revés tamén. Hai un vocabulario básico da beiramar, o sea, que debe ser de todos os galegos. O sea, e cando digo, cando me refiro a de que non me refiro a xente de interior, os da alta montaña de Ourense, non. Se un sai a uns kilómetros da costa, o descoñecemento da cultura marítima e do léxico mariñeiro é o mesmo. Eu estou cansado, xa o digo ás veces de coña, cansado de ver moitísima xente, moitísima, que se achega á parte do mar e se ve unhas dornas ou uns barcos pequenos calquera, o primeiro que fala son de barcas. Eu levo moitos anos dicindolle á xente algo tan sinxelo. No mar hai barcos. Nos ríos hai barcas. Pois hai as barcas do Miño e demais. É igual que ser un transatlántico ou un piqueniño. E que en día son moitas outras formas. Entón, é función nosa, os que nos criamos nese mundo, porque o aprendemos, porque o mamamos, por decirlo así, pois intentar contribuir a que ese léxico xeral, que sexa conocido por todos, e que todos saiban que en galego mariñeiro é xenérico, e que dentro dos mariñeiros está
está o pescador, que non ten nada que ver co pescador de cana. É moito máis léxico dese, non? Entón, desde que se creou a Consellería de Pesca, eu creo que desde que se creou a Consellería de Pesca, además, sí, potenciouse bastante o estudo de cousas do mar e demais. Pero eu, cando vos falaba aquí da ardentía, xa non é tanto o aspecto do léxico e demais, é que temos un patrimonio riquísimo, riquísimo, o sea, riquísimo. O sea, non hai zona que teña un patrimonio tan rico como o noso, e ademais vivo, que non é de museo. E, afortunadamente, todos estes colectivos que hai na costa, en particular a Federación, que os une todo, o que levan é moitos anos, dunha maneira moi xenerosa, con axudas ou sin axudas das deputacións e demais, é igual, intentando socializar ese patrimonio. Nesa revista que vos indiquei, Ardentía, precisamente o que se pretende é dar a coñecer ese rico patrimonio, combinando o rigor coa divulgación, procurando que haxa moita fotografía antiga ou moderna e que non haxa pedantería científica, por dicirlo así, porque trátase de que todo o mundo vexa esa riqueza tremenda. Se eu antes vos falei do de Brest, por que nos levaron a Brest? Porque en Bretaña, o sea, todo o momento de recuperación da cultura marítima e fluvial naceu en Bretaña. E nós vivimos de Bretaña, non só, pero vivimos de Bretaña. Pero que en Bretaña xa non teñen a cultura que... Eles tiñen uns barcos que se chamaban chalupas, prácticamente desapareceron. A vela deles era a vela de relinca, que é a que vedes aquí nas Dornas, por exemplo, que é a que levan, que é a que había antes nas lanchas xeiteiras. Para eles esa era a vela atlántica, porque a vela mediterránea é a vela de pico, que tamén as hai aquí nas Jamelas, non? Entón, eles realmente levaron alá a rica tipoloxía que hai aquí en Galicia, que eles xa non teñen. Eu a primeira vez que fui como membro da Federación da Cultura Marítima, eu fui vicepresidente uns anos, cando cheguei a Douarnenez, que é un sitio tipo Malpico, máis grande, e aí foi onde empezou realmente o movimento de recuperación da cultura marítima. Eu realmente alucinei porque era dicir, aquí estáse honrando o mar, pero non hai mar. Si, todos os restaurantes, eles o que fan é 4 días cerran o porto, polo tanto, que se ti queres participar e tens que pagar. O sea, por ver aquilo. E todas as tendas, todos os comercios de luxo ou non luxo estaban adornados con nasas, con redes, con todo. Pero que ao final era... Eu viña dunha Galicia no que o mar está vivo. E onde incluso un barco tradicional como a Dorna sigue vivo, porque hai xente que lle mete un foraborda e ese barco sigue vivo. Para nós é unha cultura viva, para todos. Calquera de nós que vai aí. E aí vías que era honrar un mundo que xa se foi. En parte porque alá nos anos 10 e 11 tiveron unha crise moi grande da sardiña e prácticamente desapareceu. E xa non hai prácticamente fábricas, mentres que aquí hai, non? O sea, nos aproveitamos a técnica da preparación da sardiña deles, da pasteurización, pero é un mundo que xa se foi prácticamente, mentres que aquí sí, o que pasa é que eles cuidaron moi ben e venderon moi ben ese mundo. E tiña unha revista que se chama La Charge Marais, que foi un pouco modelo noso. E aquí tamén se fixeron moitas cousas e afortunadamente levase ano facéndose. Entón hai un rico patrimonio, sobre todo no mar, tamén nos ríos, que é de todos, e o que se trata de dalo a coñecer, porque é de todos, non é solamente dos que están na costa, todo. Igual que hai un patrimonio no interior que moitos da costa desconocíamos. Eu tiven a sorte durante 2 anos patear toda Galicia, que foi a miña segunda universidade, para facer o acta lingüístico galego. Se eu non chego a patear toda Galicia con eso, eu coñecía as vacas, unha que tiña o xugo de canga, e nada máis, porque vi ali algunhas vacas, onde eu vivo, pero se desconocía todo, o léxico, as accións e todo, un desconocimento absoluto. Como tiven a sorte de patear toda Galicia, estar con xente, senón eu ignoraría prácticamente todo. Entón, o que se trata é que o mundo do interior tan rico o coñezamos todos porque é de todos. Entón, cada un, pois trata de vender, no bo sentido, non? O sea, o orgullo dese mundo. E así, bueno, é un rollo tremendo. Non, pero que xerar, que falamos tamén de outras cousas, de que hai que,
de que hai que facer cousas novas para potenciar o que temos, non? Pois, eu xa teño dito a algúns alcaldes, por que non facéis intercambios? Ca costa, co interior e o interior ca costa. No, sí que se levan facendo intercambios, porque, mira, durante anos, todo este movimento, o sea, estes encontros que hai, son prácticamente nas Rías Baixas, porque é donde hai máis asociación, máis movimento. Pero antes de irmos a Brés, fixose algo moi bonito, que era facer no interior mariñas secas, por decirlo así, que era poñer os barcos, o sea, feitos estuveron aquí na Alameda de Santiago, bueno, ano pasado, hai 2 anos estuveron aí no Obradoiro, que poñer 10, 12 barcos diferentes, aparellados, para que a xente os puida ver. E hai bastantes, como na Federación da Cultura Marítima, había asociacións do interior, pois uns de Monforte, outros de Chantada, tamén houbera hai anos un do Barco de Valdeorras, pois facíanse intercambios de maneira que cando os de Monforte, ali non sei como se chama a asociación, fan a súa festa, coincide con a festa de Monforte, aí fanse actividades propias máis ben do mar, pero en seco, e ao revés. O sea, esas barcas da vendima de Chantada, que son impresionantes, cando hai un encontro da cultura marítima, veñen esas barcas, ou as barcas de Dornas, que eran as que había para cruzar o río Miño, antes de facer tantas pontes, e que, además, curiosamente, a maneira que teñen os remos é como nas outras dornas, que son así cruzados. Pois esas dornas de barcas típicas de Ourense, esas tamén aparecen nos encontros, para que a xente vexa esa riqueza, que non é tan grande, pero que hai. O que pasa é que nós temos unha costa tan inmensa, tan recortada, que soamente na Ría da Arousa, por exemplo, a tipoloxía de barcos que hai, porque depende do oficio que teñas, depende de onde traballas, e moitas cousas, non? É así. E claro que ten que haber intercambios, coñecer todos o do outro. E nós temos feito, indo a colexios, ir a sitios, aí sempre, afortunadamente, pero vaise pouquinho a pouco, porque moitas veces é o voluntarismo. O sea, tampouco esperas polas axudas. Hai axudas, se queres restaurar un barco, pois necesitas, pero fais o que se pode, pero, bueno, fanse cousas, afortunadamente, tanto na costa como no interior, afortunadamente, como estades facendo vos, co do SIL, non? Que para min realmente é algo milagroso, non desde hai moitos anos. Eu non vos conocía de nada, eu suscribimo o vosso xornal en parte porque no ano 2012, cando hubo esa crise e todo, elas se foron, elas se foi a Peneira, elas se foi a nosa terra, elas se foi o Galicia hoxe, o sea, de repente elas se foi todo, como Castelo de Naipes, por falta de subvencións ou polo que fora, e de repente vos, pois aí estivestes mantendo tipo e ata agora, non? Entón, a mí pareceume maravilloso, non vos conocía de nada, non? O sea, conocíamos polo entroido, polo suplemento, que me parecía fantástico, non? Entón, pois, bueno, é realmente admirable, non? E seguramente hai outros que eu ignoro tamén que existen, non? Pero, bueno, o caso é soñar e traballar polo que un cree. É un pouco no que estamos todos, non? O sea, cada un dentro do seu. Pois sí, totalmente. É importante tecer rede e promover, claro, iniciativas o diario Silo ou eso mesmo, Ardentía, e fan un gran labor dentro da, o sea, volvendo un pouco á mesa, dentro da prensa escrita, é unha labor moi exhaustiva de difusión do patrimonio cultural marítimo e tamén fluvial. Entón, hai que abogar por ese tipo de iniciativas que difundan, non? E que continúen, digamos, valendo para darlle difusión a todo ese coñecemento material e inmaterial, que tamén é moi importante, da cultura mariñeira. Bueno, non sei... Sí, temos outra pregunta por aquí. Teño dúas preguntas para Marta, un pouco porque, bueno, tería preguntas para todos, pero incidindo na parte de traballar coa rapazada directamente, non? Como sementar para o futuro. Quería saber un pouco de como é a participación do alumnado na elaboración da revista, se iso crea
non sei, xa non digo vocacións, sino, bueno, pois gusto polos medios escritos. E despois, o valor engadido de facer o medio en papel, non? Si que o hai. Mira, respecto á última pregunta, o valor engadido, xa dixen. Eles din que sí, que volven a ler e reler a revista, que a teñen na casa e que incluso teñen momentos familiares en que a revisan, a repasan, e recordan, e rinse, e traen outra vez todas as súas vivencias do seu paso por o centro. En canto eu quero pensar, por iso digo que estas actividades hai que facelas así, a fondo perdido. Non podemos, a veces hai desánimo entre os compañeiros, porque non recolles inmediatamente. Hai que esperar e agardar e ter fe, aínda que sone, pero é o único que temos. Entón, en canto a pervivencia do papel, están agardando esas dúas cousas, o sea, a fotografía, que xa dixen, e despois eles recollen a súa revista na casa e revisan. Eles dicen que sí que a ven, traído dos datos da autoavaliación que lle facemos. Din que sí que volven outra vez a vela. Quero pensar que toda esa erótica do papel que siga a funcionar, cada vez están máis alonxados. O alumnado non ten casi... Mira, no centro temos libro digital, xa prácticamente hasta cuarto da ESO, excepto bacharelato. Ten libro digital e costalle moitísimo ler, moitísimo. É unha batalla case que perdida. Os compañeiros xa non saben, nin sabemos como facer. Entón, non sei se pervive neles a revista como unha peza de museo, como algo extravagante, mesmo exótico, ou se forma parte da súa cotidianeidade e non lle dan máis mérito. Sei que iso, sei que non lo din, que a revisa, que a teñen na casa, que sí, que traen que lle gusta vela, máis que as fotos que teñen no ordenador. E a primeira pregunta que me fixeron... Pois mira, rapazas xornalistas saliron un par delas, do instituto. Bueno, igual temos parte importante. Canteira. Tamén quero pensar que sí. E logo hai rapaces con talento para a escritura, sí. E desde logo teñen cobertura na revista de inmediato, sabemos que eles son. Entón sí que é un medio, gustalle que lle publiquemos, sintense valorados, e sí que ese sí que o mellor están agardando que saia a revista para ler o seu artículo, para ensinalo, pero son os menos. E a dinámica de traballo co alumnado pois é sinxela, somos como unha familia, coñecémonos ben, hai moitas referencias duns e doutros, entón, pois, ás veces imos a tiro fixo e ás veces que sorpresas, xente que xa gocha un papeliño que con unha poesía ou con algo inédito que non esperabas, é un pouco, si, caixa sorpresa tamén. Se mo permitides, vou coller o fío desa pregunta, porque moita da xente que nos entrevistamos, sobre todo os que teñen entre 20 e 30 anos, unha das preguntas, entre comillas, que sempre acabamos facendo é de onde che ven a túa vocación. E sí que é certo que a meirande parte da xente responde que ou empezou no colexio a escribir nunha revista, ou a colaborar, participaba nas actuacións do teatro que se organizaban, ou nas actividades extraescolares as que iba. Non sempre se materializa en ser un artista que fai exposicións, pero, dende logo, sí a crear, polo menos para ti mesmo, e para pasar o tempo. Eu creo que as actividades extraescolares, incluyo isto como extraescolar, entre comillas, creo que son moi importantes a hora de que a xente se poida empoderar un pouquiño e siga creando despois. Sí, está claro. Penso que todos temos un mestre inspirador ou que nos condicionou a nosa trayectoria vital e profesional, incluso, non?
Penso que sí, claro. Estas actividades son perfectas para iso. Mira, os que debuxan, os que fan a portada, ás veces facemos un concurso para escoller a mellor portada entre o alumnado de bacharelato de artes, e ese tamén é moi reputado, entre eles ten certa repercusión. O que pasa que estes rapaces é o que estamos a falar, teñen tanto estímulo digital que é difícil que o valoren como valoro eu, que sou doutra xeración. Claro, é moi difícil. É un pouco nesa liña, sí que eu, vou a ser aquí unha flipada dicindo que teño 16 anos, que cousa que non é certo, pero sí que creo que as xeracións máis novas, os que nacimos nos 90, 80 longos, 90, mediados dos 90, creo que cada vez temos máis querenza por ese revival do físico. Creo que sí que as xeracións máis novas empezamos a estar psicolóxicamente moi cansadas de todo o digital. Eu, por exemplo, estou agotada de ler en Twitter os xornais, non podo. Considero que o móvil para min é un problema, está empezando a ser un problema, e creo que somos unha xeración que comezamos a darnos conta de realmente toda a problemática que se deriva dun uso tan continuado de dispositivos e de todo o digital. Entón, eu creo que sí que creo que é importante eso, centrarnos no físico. Farlopa, por exemplo, eu creo que funcionou moi ben por eso, porque é algo que tocas. Ao final, chega un punto que vives nun mundo tan afastado da realidade, que está a través dun teléfono móvil e o que ves, que sí que creo que as xeracións novas vanse acabar volvendo a ter querenza polo físico. Porque é agotador o digital. Eu, non son tan nova xa e eu sí que lembro, teño lembranzas, non moitas. O caso é que sexa prescindible. Por exemplo, mira, o Edisgal fixémolo casi obrigado no centro a raíz da pandemia, porque pensamos que era mellor que tivera o alumnado unha ferramenta única e non 20 plataformas descontroladas como foi na pandemia, porque foi o que foi. Pero creo que saiu adiante por esa razón. Hoxe non estou moi segura de que saíra así. Entón, era necesario, é un mal necesario. Sí, por eso digo ao final que oxalá teñamos camiño para permitir a convivencia do vello e do novo, oxalá. Pero, hai que investigar novos formatos, porque eu penso que non, o físico non ten por que estar sempre asociado ao vello. Xa hai novas formas de facelo, eu considero hai moitas publicacións escritas moi modernas que todas e todos vemos que teñen moita modernidade nas súas páxinas, e creo que é importante seguir traballando nesa liña. E creo que o digital sí que é certo que é unha tendencia, pero creo que é algo xeralizado, sobre todo nas xeracións máis novas, eso na miña, millennial, Z, xa nin o conto, vamos a acabar cansados do digital, porque psicolóxicamente non é sostible. Hai cuestións básicas que queiramos ou non, quero dicir, eu teño certos amigos e amigas que deixaron de comprar libros en papel porque físicamente non teñen espacio na súa casa. Entón, hai cuestións para o medio ambiente. Tampouco non vai mal a cuestión digital. E a cuestión digital eu acabo de pagar ampliar o parking do estacionamento digitalmente. Agora ben, eu creo que sí que hai que convivir. E justamente é unha das cousas que está tratando de facer Cerno, facer as súas números digitais que anualmente se unan todos esos artigos máis interesantes e se imprime un anuario. E eu creo que justamente hai que convivir con eso. Efectivamente, os rapaces de hoxendía flipan con moitas cousas. Quero dicir, eu deime conta, tamén fago fotografía, justamente farlle unhas fotos cunha Polaroid e darlle ali e que se deixan xa ali e flipan, claro, efectivamente. É normal porque se criaron no digital. Criáronse no digital. Ora ben, eu sigo mantendo que eu creo que, aínda que vos cansedes,
a xeración máis nova e tal, o digital está aí e vai quedar aí. E realmente os medios de comunicación diarios, por decirlo de unha maneira, eu creo que tenden a morrer. Outra cuestión son outros medios de comunicación, pois, trimestrais ou de outro tipo. Ora, eu creo que además, justamente, os medios de comunicación diarios sí que están condenados á morte. Si, eu referíame un pouco máis á información. Non podemos acabar así, non? Tenemos que acabar de outro xeito. Non ten por que ser nada malo. Por que ten que ser malo? Bueno, bo non é. Quero dicir, eu levanto pelos días, fago o meu café, vou á pantalla do ordenador, miro as noticias. Coño, eu estou suscrito a algún periódico justamente por facer país. Non o leo, está ali doblado, pechado. A min chamame literalmente cada 15 días vai para o contenedor de papel reciclado. A mí, que iramos ou non que iramos. Outra cuestión son a prensa especializada, de unha maneira, xa por non decir literatura e tal. Agora, medios de comunicación diarios, pois, bueno. Falábamos justamente na comida, aquí Elmenda e yo somos bastante pro, la juventud del Papo, somos bastante pro prensa física por as mañás. Iso de ir a un bar e poder ler en diagonal todo, un xornal completo, decía Alex na comida, que claro, nos abrimos Twitter e vamos a replicar, o sea, nos van a replicar o mesmo titular 8 medios distintos e soamente imos recibir unha noticia. É algo que o digital non podes afondar máis. Ou seja, vanche repetir unha e outra vez como a técnica do martelo pilón. Justamente hai unha diferenciación da vosa xeración, por exemplo, a miña. Eu leo os medios de comunicación, vos mirades Twitter ou Facebook. Exactamente. Pero digo que o práctico que é ler un xornal en diagonal... E o ritual que implica tamén. Replicada, non? Porque non tes tempo para ir a un bar a tomar un café que non está bien. A mellor que estamos a falar de multiformatos, de multiclientes, de un pouco ter sitio para todos, non sei se... Algún temos que ir morrendo, pero bueno, claro, co tema da prensa diaria, sí que, bueno, Alberto, podo entender o apuntamento. Non é o mismo, perdona que discrepo un pouco contigo. Por favor, atendemos o micrófono. Non é o mismo ver unha página maquetada en papel que ver en digital. Nada, desculpa tú. Para mí non é o mismo, Eu vexo un periódico maquetado que me gusta e entra a noticia e vou ao papel, e vou por ela. Ao mellor, no digital non hai moitas maquetacións diferentes, Tú, que eres profesional deso, non sei que opinión tes. Vamos a ver, eu podo dicir que os meus deseños prefiero velos impresos en papel que non en digital. Entón, eu prefiro ler o papel, a min gustame moito o papel, eu son un amarado do papel. Agora, hai cuestións da realidade. E a realidade é que un suscritor do periódico SIL, pois mira, pois mandarlle un PDF ou mandarlle outro formato digital e leo o xornal e tal. O diseño pode ser o mesmo, pode ser millor que sexa outro tipo de diseño, para que sexa digitalmente máis, bueno, visualmente máis bonito e atractivo, pero, bueno, eu quero dicir que iramos non que iramos, dóenos máis, non nos dói a menos. Eu tamén na miña intervención falei xustamente que hai certas cousas dolorosas para certas persoas de certa idade xa de cerna da adega, pois, coño, deixar de mandar as librerías e os quioscos a cerna a vender, pois foi un golpe un pouco duro. Pero, bueno, tivemos que tomar esa decisión xustamente para hoxe ainda en día seguir existindo, porque se non tomáramos esa decisión nese momento, pois seguramente a cerna hoxe non existiría. Igual hasta o debate, arestora, o debate entre o digital e o físico está morto xa. Igual o debate penso que está morto xa, non? Que está perdido.
Hasta a vestora, igual mañá non sei, pero... De feito, penso que un pouco que dicía Alberto antes, non? Que igual precisamente ter un medio digital e un medio físico máis ben multiplica as posibilidades creativas. Neste sentido, poden convivir ambas cousas de formas diferentes. É o interesante, non? Unha das cousas que falábamos, que falaba Alberto máis concretamente, é o mantemento de contidos que ten a prensa escrita. Ou seja, falaban de que había edicións de Cernas do 93 que seguían sendo de actualidade. Eu eso penso que na prensa digital, de consumo masivo, non ten, digamos, non hai ese tipo de publicacións, non? Entón, manter o escrito na exhaustividade da prensa especializada en galego creo que pode ser interesante. Sí, pero é un pouco o que apunta a compañeira, justamente eu creo que son, que estamos condenados a convivir o digital e o papel. Quizáis, pouco a pouco, os medios de comunicación, sobre todo, comezando polos diarios e tal, pouco a pouco vayan morrendo, menos, xa digo, alguna... Ademais, mira, casi estou certo e seguro, porque os tempos son os tempos e é o que vai revendo. Se é bo ou malo coller aquí o primeiro número de Cerna e mirar que xa se falaba sobre o forestal, bueno, sí, é interesante, pero realmente, canta xente conserva... Mira, estou certo e seguro que hai 15 persoas en toda Galicia que teñen este nombre. Entón, entre outras cousas, porque non temos espazo físico para guardar as cousas. Non temos espazo físico. Nin temos tampouco, moitas veces, os cartos. Eu gostame moito, son namorado de fotografía, encantame os libros de fotografía. Custan de 60 euros para arriba. Pero, aí xa abrimos, ademais, outro melón, que é o melón de pagar contidos de creadoras en liña. Ou seja, todo o tema do pirateo, que agora últimamente está menos en boga, non? Pero sí que o traballo que ao final tendemos a precarización das creadoras e das xornalistas por o mero feito de estar en liña. Non me refiro a outro comentario concreto. Pero digo que eu estou a favor, efectivamente, que se pague ese traballo en línea ou tal, pero ese traballo en línea, efectivamente, editar unha revista de Cerna en línea non supón o que custa editar en papel. Sí, está claro, sí. E sinto, pero defendo o papel e son un namorado. Bueno, está ben. Nos deixen camiño para seguir camiñando. Cada un polo seu. Na súa parceliña. Para acabar con algo máis... Esperanzador. Algo positivo. Bueno, non sei se alguén quere facer algún comentario máis. Non o grabes, porque... É para o señor Alberto, que non coñece o que falabas do xornal, o que estás suscrito e non usas. A Padriño Bar. A Padriño Bar. Vouche dicir unha cousa, porque non o dixe. Como sabía que eu non o ia valer, envío ao bar no que paro normalmente e está ali exposto para que o lea que é que... É que fago eu. Fago exactamente o mesmo. Pero teño que dicir que me dóime moito, pero son moi poucas as persoas que vin lendo ese xornal. Moi poucas, no bar. Eu garanto que non, no meu por lo menos non. Hai que cambiar de bar, Alberto. Remato un tema. Nós temos un problema con varios escritores. Os veciños rouban os periódicos do quiosco. Bueno, pois, si ninguén quere engadir nada máis...
Bueno, en contra de todo pronóstico, acabamos en hora. Así que nada, bueno, eu quero agradecervos moito a todas e a todos ter asistido. Tamén moitas grazas a María e ao Consello da Cultura en xeral por ter contado conmigo. E, bueno, nada, por manter, como decía Marta, un pouco o tono positivo, pois longa vida a prensa escrita en galego e longa vida a prensa en papel tamén. Moitas grazas a todas por asistir. Grazas.